planes y las cosas se complican. Y entonces tienes que actuar con rapidez, ¿entiendes? Tengo que arreglar unas cosas fuera. ¿Una evasión? Sí. ¿Quieres venir? Despois de tanto tempo de correr e sufrir, despois de tantos mapas que puxemos no atril, hai un barco que se deixa abordar, hai un pirata que xa non pode máis, e noutro soño, noutra canción, está Steve McQueen escapando da prisión, escapando de mí. E noutro soño, noutra prisión, está todo que eu non chegarei a sentir, non chegarei a sentir. Despois de tantos meses sen entrar nin sair, areas movedizas van sacarme daqui. Hai un vento que se deixa tocar, hai un tesouro que reventa nas mans. Vai, rompe a tormenta outra vez, ti e máis eu debemos ser un furacán de clase 3. Ei, vai, caen os raios outra vez, móvese a terra, debe ser un terremoto de forza 10. Ei, vai, as nubes mexen sobre min sempre que vestes, que dicir que son peor que o mes de abril. Se das un paso atrás, podo che dar 100 días de sol abrasador. Se me deixas dar un paso atrás, se das un paso atrás, podo che dar 100 días de sol abrasador. Se me deixas dar un paso atrás. Ei, vai, Millas neste deserto, desordenadas, e todo se vira cinzas baixo o universo mentras derrubo soños a pedradas e peto ben forte cos puños contra fantasmas e aramados e fendo rodas de muiño entre restrollos e ferralla. Ben, pois aquí estamos. Xa casi empezando isto, non? Creo que debería escoitarse o que dixo, pero por si acaso imos estar. Baixei a música aí ao mínimo de que temos aquí no, por un lado, Spotify. Non sei se escoitades algo, se non, bueno, deixámoslo un poquiño de fondo aí. Xa ademais é que temos que facer pois un poquiño as probas de voz. Entón, pois imos ir probando a medida que chega a xente, non? Que chega pois os nosos locutores queridísimos. E temos por aquí xa a Juan. Pero aínda non. Aí estás, vale, estás aí, non? Escoitaseme, non? Vamos a subirte un pouquiño, creo. A ver, dai aí. Hola. Eu creo que sí. Logo, de todas formas, pois a xente do chat xa nos vaya, bueno, que nos vaya dicindo un pouquiño pois como vai todo isto, ou se notades algo, ou que sei, todo o que queirades. En fin, moitas cousiñas, onte xa con Electronic Arts. A verdade, non sei se viches algo da confe destes. Vin o tráiler demo que amosaron de Jedi Fallen Order, un pouco as novas características do novo FIFA e pouco máis vi. Oye, aí a verdade, sorpresiña que non agardaba con ela, pero o tema do FIFA Street de, bueno, que chamase Volta, ademais, concretamente para nós, que nos veu moi ben, chamase Volta o FIFA Street, que vai estar como dentro do FIFA 20, non? Como GTA Online está dentro de GTA 5, porque en realidade son dos xogos separados, pois aquí van meter ese FIFA Street Volta chamado. E a verdade é que tiña, pois, bueno, eu que fui un fan do FIFA Street, do 1 e do 2, o 3 creo que houbo, pero eu xa non o pillei, pero moi guai, non? Non sei como viches ti así un pouquiño iso. Eu teño todavía o último FIFA Street que saiu, creo que fai 6 anos, unha cousa así. E xa era unha petición que eu vía que agardaba moito a comunidade de FIFA de quizás non facer un xogo aparte porque quizás era demasiado, pero sí que incluir un modo de iso, de fútbol da rúa, poder xogar máis con teus amigos, máis de malabares que de outra cousa, de Sí, táctica, un pouquiño aí de de festa. De festa, non? Tamén, porque ás veces é verdade que a veces xogo online con algún colega, pero que hai un nivel, tío, que me pulen vivo, o nivel así, sabes, de táctica, non? De defensa, ataque e tal. Bueno, lamentable. Sí. Máis de vacilar os amigos que outra cousa. Sí, mayormente, creo que sí. En fin. Isto que é publicidade de Spotify que temos por aí? Bueno, genial. Pues pasa por non pagala, por non pagar o rollo. Bueno, ti non escoitas, claro. Eu sí que estou escoitando tal, pero ti non a ves. Nada, hoxe, espera, hoxe pois agardamos por Ana tamén, a nosa querida Ana Veloso aquí do Concello de Pollo, compañeira, que estará a chegar, e tamén contaremos nesta primeira representación con Sergio de Revolución Podcast. Entón, pois tranquilamente. De momento, xa vos lo digo, estamos aquí falando un pouquiño de todo o que vai saindo, o que nos apetece, porque maiormente pois é probar un pouquiño que todo o volumen vaya ben, tamén eu a facerme un pouco co control do OBS, con todas estas cousiñas, onde eu son un pouco máis novato, non, pois, eu son xornalista da vella escola. Vella escola. Exacto. Entón, cando teño que facer así as transmisións, pois non sei. Creo que está ben configurado, en teoría deberíades escoitar todo. Non sei se ti podes confirmar algo así co móvil, porque eu, como ando aquí un pouco máis liado, supoño que sí, que debería escoitarse. A min os volumes de Agora cando botamos en falta a Marisa, eh? Sí, verdad, a nosa técnico no noso podcast. Entón, en fin, pois que teño que regular. A min os audios no OBS cheganme guai. A ti, tanto o teu como o meu, como A todos. ver, vou darlle co móvil, a ver como se escoita. Muteate se queres e agora pillamos un pouquiño por aí. De todas formas, se alguén está por aí por o chat, que tamén que fale, se quere, ir comentando cousiñas, e aquí estamos. Sí, efectivamente, escoítase. Vale. Pois nada, vou por aquí unha cousiña mentras. Vou por este tráiler, non? De The Fallen Order que onte puidemos ver. Eu creo que foi o máis Xa escoitei, se escoitei. Vale, xenial. Pois eu creo que o de onte, non? O tráiler de The Fallen Order creo que foi o máis relevante, non? Ou polo menos o máis agardado. A min pareceme chulo, a verdade, eu son, xa sabes que son bastante positivo, non me meto moito ou menos do que debería coas compañías. E a min parece que apostaron polo que prometera, non? En principio, un xogo de acción en terceira persoa con unha importancia narrativa boa, parecía un pouco torto a veces o personaxe, non? Quizáis por fase alfa tamén, un xogo que aínda non está rematado. A mí esas animacións do personaxe non Sí, un non me pouquiño forzado, non? Pero que, en fin, que a min persoalmente, pois, bueno, chamoume a atención, non sei, tampouco vou facer moita sangue disto, pero pareceume interesante. Vou no por aquí a ver se podo pasalo polo OBS e crear unha nova. Perdonade que son un pouco lentiño, vale? Que teño xa o E3 sintonizado, o como se chama este, o oficial. Para mí son unha clase de xogos que non rexeito de primeiras seguro. O sea, No, unha oportunidade claro. doulle seguro. Eu creo que tamén, é a verdade, a min eu, bueno, o sea, tal como está agora, se me venden mañá eu compro. O sea, quero dicir, chámame a atención, pareceume interesante, punto, non? O sea, é dicir, un rollo que creo que me mola. O sea, sabes que a min os xogos pois de acción en terceira persoa, tipo God of War, pois todo isto, non? Un pouquiño o que fai Sony, pois son un pouco desa vella escola que me encanta. Entón, pois imos ver un pouquiño aquí. Vou non deixar de fondo, vale? Tampouco pasa nada, se queres tamén podes polo ti no teu ordenador ou que queiras. E nada, estamos no 25, segundo 25, 30, tal, por aí máis ou menos, espera que non, isto é así, e paso por aquí, e xa estaredes vendo por aí, efectivamente. Vale. Teño que por isto por aquí abaixo. Entón, quitar isto, verdade, pola lentitude, pola miña vida, pero son novato. Aquí todos somos un pouco novatos hoxe. Entón, nada, mostrouse tamén, bueno, que eu non sabía, ou polo menos non estaba moi pendente disto, te contará con actores reais. Refírome no sentido de que xa coñecemos, non? Como Forest Whitaker, que apareceu en Rogue One. E pareceu Sí, e pareceu moi interesante o tema. Eu non sabía que íbamos a ver personaxes tan coñecidos. E agradezo, non? Que vaya a estar tan ligado á historia. É verdade que a historia que se vai contar en Fallen Order, perdón, é canon, co cal parece moi importante ese detalle a ter en conta, polo menos porque xa de entrada pois vai ser unha aventura que é necesaria, maior para entender o futuro da saga ou parte da saga nun momento dado. Non sei se ti estudiases un pouquiño máis o tema deste xogo. Non, pois tamén quedei sorprendido cando apareceu Saw Gerrera. O sea, isto indica que seguramente este situado entre o episodio 3 e o 4. Sí, eso creo que é confirmado, eso sí estaba confirmadísimo. O sea, que terás que ver de alguna maneira cun grupo de rebeldes, participarás coa alianza que ten como obxectivo derrocar o Imperio. Un pouco similar coa liña que tiña o poder da forza o xogo anterior, que me parecido a este, a verdade. A min boas sensacións, nese sentido boas sensacións. É verdad que o combate parecía un pouco tosco, pero pareceume curioso que se parecera tanto. O mellor esperaba un máis un hack and slash, non? Un pouco máis así de acción pura e dura. E sorprendeume ver casi, pues, preto do seu próximo os Dark Souls, non? Algo así. Sei que non, sei que isto é unha exageración, pero quero decir, vexo aí un pouco de auga de fonte, non? Que beben desas augas. E pareceume interesante, non? Incluso creo que está máis preto dos Uncharted ou deste tipo de xogos, aventura, non? En liña alta, que pois que noutros asuntos. Creo que é unha aposta interesante, máis sobre todo porque vendo como traballa EA, que é rarísimo que ahora mismo saque este tipo de xogos, porque é raro, é dicir, están noutra liga, apostan polo xogo servizo, sabemos como funcionan os micropagos, xa sabemos un pouco como está Electronic Arts a día de hoxe. Vou polo menos agradezo que tamén unha empresa con tanto poder como ela, pois aposte por un pouquiño disto, non? Que a min polo menos préstame. Sí, parece que nos últimos movimentos que fixeron, por exemplo, xa sei que tivo moita polémica o Battlefront 2, a parte das loot boxes e todos os sistemas de microtransaccións que tiña, pero sí que, por exemplo, responderon. A petición que tivo a xente co primeiro Battlefront de dicir é que falta un modo historia. Ao final fixeron. O sea, ao final sí que responderon ás peticións da xente. Logo poden ter que a pata da mesa de EA tambalee por outro lado, pero ao final máis ou menos sí que van respondendo as peticións da xente. Sí, eu creo que sí, que hai un creo que sí. Por lo menos é un xogo, creo que son 20 horas, está estimado, ou queren facer un xogo de 20 horas, está ben, creo que unha duración estándar a día de hoxe nun xogo de narrativa a terceira persoa e tal. Entón, pa diante con el. Eu, a verdade, notei bastante decepción realmente nas redes e tal, creo que criticaron moito, falta de originalidade, que non sei que. Pero non sei, eu creo que tamén a veces nin todos os xogos teñen que innovar, nin sei, non sei, está nunha fase alfa, ata novembro hai tempo. A min é que realmente pois gustoume. Tampouco, non sei se eu estou moi positivo co E3, que sempre xa sabedes que eu son así deste de que me deixo levar polo hype, me encanta o fume, parece que xa non son fumador, pero encántame pillalo. Ao final eu creo que todo o soño de calqueira que guste Star Wars, quere ser un Jedi, poder blandir un sable láser e repartir. E ademais alonxarse un pouquiño do tema de Skywalker, non? O sea, outro personaxe que non coñecemos, outra historia, contar un pouquiño outra aventura. Porque nese sentido a verdade é que, por exemplo, xa entrando no personal, non? Pero nos últimos tempos gustoume máis o tema de Rogue One, non? Este tipo de esta película que conta unha historia paralela que a historia principal de Star Wars, non? A familia Skywalker, a verdade. Pero bueno, isto xa entra dentro da miña cabeza e non é obxectivo, non? Logo tamén moitas cousiñas, non? Neste E3 a verdade é que hoxe sí que xa estamos en día de E3, a xente da prensa xa está traballando por ali, onte estaba no EA Play. Pasaron varias cousiñas, non? O que sí que estamos é que parece o das filtracións xa un pouco de broma, non? Como que todos os días dende hai, pues, unha semaniña, dúas máis, quizáis, temos cousiñas, non? Hoxe, por exemplo, sí que se confirmaba ou parecía confirmarse o tema perdón, de Miyazaki e George R.R. Martin, non? Este xogo tal, como se chama? El de tes por aí, joder, foiseme a cabeza. Busca, que está na portada de case todos os medios de hoxe. E que tiña unha pinta. Elden Ring. Elden Ring, efectivamente. Interesante, non? Canto menos contar con un novo xogo tan rápido de Miyazaki, pero sabemos que é un tipo que é posible, que xa sabemos como fixo Bloodborne, como fixo Dark Souls a saga e tal, sabemos que ten a capacidade de From Software a día de hoxe. Eu, claro, como fanático deste asunto, pois encantadísimo, non? De ter tal. Veremos se hai novas, eu vou entender que sí, non? Esta filtración semella moi moi pura, destas de pa diante. Entón, pois, sospeito que veremos algo moi claro deste xogo. No, pero probablemente hoxe, ademais, todos sabemos que a conferencia de Microsoft, non vamos falar moito dela porque estou esperando a Ana, que está a piques de chegar, dime polo móvil. Boas, Mos, tío. Como sempre aí o pé de cañón. Graciñas por estar. Entón, de Microsoft imos agardar a que chegue Ana e tamén Sergio, non? Para falar deste tema que agardamos, non? O que se vai ver, porque eu creo que imos estar pois nunha das conferencias máis importantes para Microsoft, pois da historia, pola súa parte. E logo do que o mellor temos cousiñas moi moi potentes, eh? Esta se filtrouse hoxe outra cousiña aí que é o edición coleccionista, edición estándar de Cyberpunk 2077, co cal o mellor cae unha datiña, non? O cal xa sería pois. Eu a da edición eu vin a arte promocional que tiña, non me convenceu moito, paréceme que está ben feito, pero non me chega a convencer, pero A portada diso, unha cariña aí sen máis, non? Un pouco amarelo aí tal, así un pouco frío. De todas Pero formas, falando de Cyberpunk, CD Projekt hai uns minutos tuiteou algo como que están preparados para o 3. No, Que na conferencia no vai caer algo. Eles, claro, negaron ou non negaron, pero dicían que non sabían o sí ou non se iban a estar na conferencia. O que sí prometían é que no E3 iban a estar, é verdade que teñen un stand ali, un stand montadísimo e que sí que vai ser incluso aberto ao público, é dicir, que a xente da entrada, non só van ser xornalistas, senón que vai ir poder ir xente velo. Descartaban gameplay, Pero claro, isto a mellor xa xogan co farol, non? O mellor si teñen gameplay e non queren dicilo pois unhas semaniñas antes, entón eles tamén xogan o seu hype, non? Que evidentemente o que queda, creo, cada vez máis claro é que teremos Cyberpunk pois para 2020 máis ou menos, eso seguro. Estará por ver cando. Tamén colleu moitísima forza, que xa falaremos máis profundidade, a ver que pensades vos, este tema de consola nova hoxe. Están acrecentándose rumores. Moitísimo, non? Se estades un pouco o día aí nas redes e en todos estes asuntos, veredes que hai bastante rumor hoxe do de Scarlett, que sí, que sí, que tal. Eu, se nos seguides no podcast da Gruta de Guice Maluque, ali no iVoox, veredes as miñas dudas, non? Sempre plantexei un 50-50, non? Un 50-50 de posibilidades. Pero hoxe xa, non sei, mellor poño menos 70 de que sí, eh? Eu non contaba con isto, pero como que Microsoft está moi que sí, eh? É dicir, outras veces negarían, no? Pero está como moi que sí, non sei. Sony xa contou algunhas cousiñas de arquitectura da consola e tal, non? Microsoft podría ir un pouquiño máis alá e xa non sei se ensinala directamente, pero que Phil Spencer no medio dun discurso seu e tal, falar un pouco por riba dela, é dicir, que xa están traballando nela Sí, e tal. Evidentemente, eso, claro, están traballando nela porque incluso sabemos moitísimos datos dela, é dicir, sabemos arquitectura, AMD, sabemos tal, é dicir, sabemos máis de Play 5, non? Pero realmente eu creo que van ser máquinas moi parellas, como soen ser, neste caso, este tipo de consolas de sobremesa. É dicir, imos pensar que este Xbox vai ter un SSD, é moi probable, non sería unha tolemia tal, aventurar. Pero, en fin, que a ver que ocorre hoxe. Eu, a verdade, bastante ilusionado co tema. Ao final, hai 2 horazas de conferencia en Microsoft, a máis longa da historia da compañía americana, e que avisa un pouquiño, non? Avisa un pouquiño de por onde van ir os tiros. Dende logo, moito xogo. Eso teño clarísimo, que creo que imos ver moitísimo xogo. Incluso parte porque Sony, ao non estar na conferencia, no E3, obrigou a moitos xogos a ter que elexir a Microsoft como única posibilidade, non? Sí. En fin, falaremos logo de Microsoft. Non, vou vos deixar de ensinar aquí o de Battlefront, iba a decir, se lle molaba. Como se chama este? O de Fallen Order, e vamos por este, que está aquí, con temos a Phil Harrison agora falando de Stadia. De Stadia tamén podemos falar un pouquiño. Bueno, esta é a retransmisión xa que imos ter, vale, do E3. Está é o E3 Live. De todas formas, faremos xusto ás 9 unha pequena presentación real. Peor que a de onte non pode ser. Non, estou convencido de que non. A verdade é que a presentación de EA foi pobre, non? É dicir, realmente non había nada que ensinar. Creo que por iso tamén elixiron facer un EA Play por non ter demasiado. Ensinaron Fallen Order, pero era o que tiñan. É un xogo que xa sabíamos que existía, pero que realmente logo foi Apex Legends, ese intento, non? Porque están intentando manter a comunidade, revivila, máis que nada. Logo FIFA, Madden, Battlefield 5, que, en fin, eu non son un xogador de Battlefield, entonces tamén estas cousiñas que evito. E logo The Sims. Non sei se ti eres xogador de The Sims, pero está aí, unha expansión chula. A miña irmá, A a tua miña irmá irmá. sí que Creo que Ana tamén é das Queixábase outro día Ai, de que non das que podía xogan. matar os Sims. Veremos que vas a con EA, non? A ver, dende logo, que tal Fedello tamén? Boas por hacer chegar aquí. Veremos, que un día de ver, non? Hoxe un día. A mí o E3 encántame, recoñezo que é unha cousa que dende hai moitos anos sigo, sobre todo ahora que está, pois eso, super masificado, non? E todo iso a min, pois é cando máis me gusta, que todo o mundo falando disto, non? Que antes pois parecíamos como moito máis minoritarios os xogadores, estábamos ali como na nosa casa de madrugada vendo isto, pero hoxe por sorte podemos falar coa xente, non? Tanto por Twitter, como Como estar por nun Discord. parque de bolas. Sí, pasalo ben, e como diste, os memes, non? Ao final, pois A noite dos memes. é un día para os memes, a verdade. Non creedes que presentarán pregunta Fricazo, que por certo é dos rapaces do Antro do Pixel, que estiven falando aí un momentiño antes con eles e que bueno, van tamén retransmitir hoxe o E3. Pregunta, non creedes que presentarán nova máquina en Xbox? Non sei se xa o comentades, que acabo de entrar. Estábamos xunto de Microsoft, imos tardar un pouquiño en falar porque creo que chegue Ana, a nosa outra compañeira, así que facer como a partir das 9 a previa oficial, non, da conferencia, porque isto en teoría. Comeza ás 9, pero é que eu entre que tiña ganas, tiña tamén pois probar un poquiño como iba a música e todo tal, pois deixalo feito. Digo, respóndoche tal porque da igual, logo volveremos falar do tema. Eu non sei, 70-30, 70 creo que sí, 30 que non. Hai uns días tiña un 50-50 que pode pasar calquera cousa. Hoxe xa creo que sí, os rumores son moi potentes, evidentemente. Mención fixo. Sí, é que non sei, sabe, o típico de que non sei se van presentalo como oficialmente o proxecto de isto é o que vai ser, e van mostrar algo ou simplemente vai ser unha mención, sabes? Ou teñen a máquina ali, non sei se me explico. Creo que pode ser de moitas maneiras, non? E moitos niveis o tema. Veremos, con calma. Con todo o que teñen que anunciar, tanto coa compra do ano pasado, tantos estudios, cos novos xogos que teñen que sair, e co anuncio ou mención da nova consola, xa completas a parte dun presente curto prazo e logo do longo prazo como xa é a nova consola. Sería. É que está claro que a consola está aí. É dicir, está aí. Mira, temos aquí unha compañeira das boas. Vamos metela por aquí. Tengo o micro aínda aí desenchufado, pero agora non. Agora xa ten aí. Ana, estás por aí xa? Agora sí. Hola. Agora sí. Que tal? Benvida, amiga. Hola. Hola. Bueno, Ana é nosa compañeira tamén na Gruta de Guiza, Maluque, nosa querida compañeira, ali dentro do Concello de Poio retransmitindo. Chega ben a conexión, debe chegar. De momento sí. Bueno, ela tamén é xornalista bueno, como a Juan, como a mí, pa xente que non os coñecedes, xa sabes, non somos o equipo habitual da Gruta de Guiza Maluque, podcast de videoxogos en galego que facemos con colaboración de Pontevedra Viva Radio. E somos o equipo pois un poquiño habitual. Saludos tamén a Sara Orozco, que é unha compañeira que fixo mogollón de programas connosco, pero que na última recta final da tempada pois foise a Italia a vivir un pouco, que tamén hai que vivir, que carallo. Entón, pois nada, hoxe, de momento, estamos aquí eu, Carlos Pereiro, ou Charlie, como queirades, Juan San Martín e Ana Veloso. Ainda que é o segundo apelido, o pai di que nunca digo o primeiro, entón botan a pirula logo. En fin. Aniña, que tal, tía? Viches algo do por aí, destos días, do que está pasando, do Electronic Arts? Sí, estiven seguindo bastante o de Electronic Arts onte. E a ver que pasa hoxe, a verdade, porque, bueno, o de onte non nada, ningunha sorpresa por ningún lado. Non, a verdade é que non. A única sorpresiña, se queremos calificalo, foi os EA Originals, a marca de xogos independentes, non? Ou de estudios máis pequenos que ten EA, que sí, presentaron tres cousiñas aí chulas, te las en morcego, que subín a nova aí nada. No, claro, digo así porque non me acordo dos nomes ahora mismo, pero o terceiro xogo que non ten nome é o dos creadores de A Way Out. Eso sí paréceme pois super interesante porque o xogo encantoume, entón estaremos pendentes de ese xogo, non? Co tempo. De momento tampouco temos moitos máis datos do asunto, entón tampouco profundizar en nada. Vale, imos por aquí, que che comento un pouco en Twitter. Bueno, xa sabes o noso Twitter, se estades aquí, porque xa sei que coñecedes é o noso Twitter, tendes un pouquiño de todo, todos os datos dos personaxes, falta o DNI, pero téndolos todos. Decides un pouquiño, eu sodes un pouco haters de EA, eh? EA é unha compañía, a verdade, que se gañou moito haterismo, non? Estou lendo o chat, vale, do YouTube, para que me entendades cando falo así. Sodes un pouco haters. Sei que Mos é unha persoa especialmente hater, pero especialmente tamén cariñosa coa xente que quere. Entón, pois paciencia, tío, non? Como sempre digo. Estou contigo, tamén falamos de que o mellor, Ana, estábamos falando, logo falaremos máis, non? A partir das 9, cando empezamos a facer a previa de Microsoft un pouquiño máis seria, falábamos da consola de hoxe, se hoxe aparecerá Xbox Scarlett, os rumores empezaran a crecer, a medrar como, non sei, moitísimo. E non sei, dires esas persoas que coñeces tamén ben a industria dende dentro, non sei, crees que sí, que poderemos hoxe saber algo? Pregúntasme a min? Sí. A ti, Ana, sí. Eu todo apunta que sí, tamén polos vídeos que se estiveron publicando estes días, estaba o nome en código que utilizan para falar da Xbox aparecía en varios momentos de algúns dos vídeos dos anuncios. Tería moitísimo sentido, de feito, é o que toda a xente está esperando, que fale máis da Xbox, sería unha boa oportunidade, penso. Home, a oportunidade é de ouro, non? É o protagonismo máximo do día de hoxe, probablemente de todo E3, para Microsoft. polo tema de que a gran compañía ahora mesmo nesta feira. Entón, a ver a que... Phil Spencer estaba todo emocionado, leva días aí dicindo que isto, bueno, que le saben a oportunidade que teñen entre mans e que isto vai ser a de Dios e tal. Oxalá que sí, oxalá hoxe aí ás 11 da noite, bueno, ás 10 da noite empeza a conferencia, oxalá ás 11 estemos xa abrumados con tanta información e tolos por tal. Como ano pasado, genial, que collían e saía Phil Spencer, dicía dúas frases e volvía pa dentro e xa saía na pantalla. Eu son fan de... Eu son fan diso, recoñezo que a conferencia do ano pasado de Microsoft gustoume, son fan dese formato, xogo, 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 xogo e pa diante, nada que... sen moito máis que dicir, eh. A ver, non é tanto hater, pero sí que ten gañada fama merecidamente coa franquía dos Sims, tentela gusto, sí. Como poden reciclar tanto o mesmo xogo, tes razón. Sacando as mesmas expansións con cada xogo principal, cobrando pasticeis por eles. Totalmente, sí, tes toda a razón, o sea. É que a fama esta que colleu é... Non hai, sí, o de Electronic Arts eu creo que xunto con Activision a día de hoxe teñen moito que remar, non, para sí. Para sobre todo cando estaba baixo dirección de Peter Moore, que deixou fai 2 anos, que implementou en bastantes xogos microtransaccións e tal. É que foise a cabeza completamente. Hai moito que remar aí. E logo máis vendo bluffs como foi Anthem, porque a día de hoxe esa que nin apareceu antes, bueno, apareceu que sí. Apareceu, madre mía. Pero que mágoa me deu. É que totalmente, o sea, apareceu, pero que está na corda frouxa ese xogo, que eu creo que está un pasiño de ser free to play e intentar remontalo de alguma maneira, porque que non sei, eu non o vería mal, quero dicir, chegados a este punto, pois terás que salvar o xogo. Unha cousiña para os do chat, escoitades todo ben, non? Vexo que estades contestando e tal, pero bueno, entendo que se nos oídes algún máis baixo que outro, subo yo aquí no Discord, e fora, vale? Xa sabedes que estamos pendentes de que todo vaya ben. Entendo que as imaxes tamén deben ir medianamente fluidas, eu no móvil vexoas ben, vale? A mellor compañía de videoxogos é Konami. Pois, joder, Konami, historia de lágrimas e choros, non? Que dirían vaguas e choros, que dirían por outro lado. Non sei, eu estou, mira, así como Capcom, creo que recuperou moitísimo mercado e creo que fixo os deberes brutalmente nos últimos anos, agarda que algún día, oxalá, podamos dicir o mesmo de Konami, de verdad, de verdad. Ana un pouco baixa, pois voulle subir un poquiño a Ana e vamos a ir facendo ese tipo de rollos. De verdad, a min o exemplo ahora de compañía que remontou foi Capcom, tamén compañía xaponesa e todo isto, por iso creo que pode haber esperanza pa Konami, moi difícil, hai que, buah, remar moitísimo, moitísimo, moitísimo. Pero bueno, xa veremos, xa veremos. Nada, que máis houbo por aquí? Ah, bueno, hoxe publicaron, no, tenéndolo tamén, puso Mos concretamente no do noso Discord, o Game Pass para PC por un pavo, por un euriño de Xbox. A verdade é que paréceme un ofertón. O sea, dende logo, creo que a día de hoxe, se alguén deu grandes pasos neste tipo de servizos de suscripción, ahora mesmo mellor é Microsoft. Creo que é o máis... Non sei como vedes vos, Juan. Sí, é que eu sigo aquí unha conta de Telegram que pasa todo o rato ofertas e é tremendo. Cada 2x3 hai ofertas do Pass, do Gold, de combinacións entre ambas para poder xogar, pero por prezos ridículos. O sea, como 1 euro ou non sei, 10 euros 4 meses, unha barbaridade. O sea, nese sentido está moi ben. Unha cousiña para a xente aí de confianza tamén do chat. Escoitade esa música que temos por detrás. Molesta, quitoa, querede... Está un pouco de ambiente ahora. Logo non, por suposto logo non existirá, pero bueno, digo tamén por o voso gusto, que ao final es son esos que teñes que estar cómodos. Vos aquí, claro, Ana e Juan non a escoitan, escoito porque está posta. Pero pa diante. Xbox Game Pass, que máis houbo así, que houbo un poquiño de todo, que tiña que escribir hoxe varias novas, e claro, é que teño medo de hoxe, porque tardei como 2 horas en escribir o de a Electronic Arts e habían pouquísimo, non quero saber mañá co de Xbox e Microsoft, de verdad que teño medo pola miña saúde mental. Pero en fin, bueno. Sí, algo que non escribín, que está confirmado, que foi Marvel's Avengers, o xogo de Square Enix, anuncia as plataformas, pois xa están, sabemos que aparecerá en PC, PS4, Xbox One e Stadia, como non podía ser de outra maneira, ahora que é tamén a plataforma de moda, non? Ganas de ver este, moita gana, non? De ver este xogo, Ana, ti que tes lle botado ollo? Non, todavía non moito. Non se viu nada, quero dicir, é a primeira vez en que se ve, non? Pero sí que con Juan teño falado algo máis, non? Sí, no, joder, meu, moitas ganas. Din que seguramente teñan apartado de single player e logo tamén de multixogador, de cooperativo, seguramente. Que a mí pódeme recordar, se é parecido ao que foi nese sentido de cooperativo o Marvel Ultimate Alliance, a min gustaríame poder combinar os membros dos Vengadores como queiras ti e facer boas parellas, bons conxuntos. Sí, eu a verdade é que teño bueno, un xogo que me suscita interese, non? Creo que a todo mundo que lle guste os Vengadores, que creo que ahora mesmo o 99% da Terra, polo menos. Entón, pois veremos que pasa con iso e veremos se podemos ver por fin na conferencia de Square Enix ou non sei se na Microsoft, non sei. Veremos un pouco como está esa escoita. Na de Square Enix terá que salir, non? Va, eh? Que terá que sair na de Square Enix. Sí, na de Square Enix seguro, en principio. Non sei se tamén queren facer a doble, sabes, a idiña de aparecer tamén na de Microsoft. A veces vemos títulos, non? Teñen un tráiler pa un, un tráiler pa outra. Tendo en conta que hai 2 horas pa Microsoft, pois espero que sí. O sea, é dicir, non hai moitísimo tempo por tal. Bueno, faltan 10 minutiños para que cheguen as 9. Estamos pendentes a ver se tamén chega o rapaz de Sergio de Podcast Revolution, os nosos compañeiros tamén de iVox. Entón, tamén anunciouse, saiu un novo tráiler do Kingdom Hearts 3 Remind. Eu vin que un minutiño e medio, máis ou menos, que non ten son ningún. O sea, eso, subtítulos e tal, un par de personaxes falando. Bueno, tampouco non se ve. Non se ve gran cousa, non? Haberá que esperar un pouquiño o asunto tamén a ver como avanza. Sí que lle puxeron Encontraremos algúns personaxes que non son xogables na historia principal. E pouco máis. Pouquiño máis. Sí, un xogo que xa se sabía que iba a ter DLCs e que ao final pois van chegando aquí. É dicir, ti sabes máis aí de Kingdom Hearts, que lle duro. Faille é necesario DLC pa este capítulo ou Polo que amosaron, tanto como necesario, parece que Nomura invéntanse as tramas según lle apetece. O sea, un personaxe que nun principio non tiña ningún misterio, como todos coñecen que é Luxor, a xente que xogou xa sabe quen é. Agora de repente no trailer das entender de que é un personaxe interesante, profundo, que ten unha intriga detrás del que non sabemos se imos coñecer. Vale, pois no, o sea, ti rematas o xogo e non queres saber máis dese personaxe, non te provocou nada. Xa entendo. Resulta que, ah, non, era o maestro de títeres por detrás de todo. Sí, o que decíamos de Eurogamer, non? Di aquí mos, a ver cando tardaba en facer a broma de Kingdom Hearts 3,14, 12, non? Sería de Fibonacci ou o número pío que queiras escoller. Sí, bueno, todos sabemos un poquiño como foi o de Kingdom Hearts co paso dos anos. Saga ou franquía case, case difícil de seguir, como mínimo. Vamos a dicirlo claramente, como mínimo. Pero que en fin, que tamén ten aos seus seguidores, a súa comunidade super fiel. A mí iso paréceme bastante de chulo, non? É dicir, como unha saga medrou tanto e conseguiu ao longo dos anos, non, perdurar, que é o máis difícil, creo, neste asunto, pois sobrevivir o tempo, que non é nada doado, a verdad. Non sei se se vos colgou, creo que sí, non? Sí, conxelouse, non? A sí, pode ser, pois, bueno, ahora veremos que lle pasa aí, pero en principio non debería recuperar agora. Sí. Quedou atascado en Baldur's Gate. Petou o. Eu cando vin o trailer dixen: "Isto que é unha cousa de Lovecraft ou o que está pasando aquí?" Sí. En fin, imos ir poñendo tamén isto por acá para. Ah, quedouselle. Vale. Sí, é que conste que no OBS estou no pillando ben. Creo que foi a eles, é que non sei moi ben porque cando falan eles quedoulle colgados a eles. Cando falan eles está ben. Vale. Nada, ahora ás 9 pois faremos a presentación oficial, non? Como ponemos unha cancionciña de entrada por se alguén so pilla xusto ás 9, que cando era oficialmente ahora, vemos que todo funciona, que nos escoitamos por todo o mundo, e xa faremos unha previa xusto so falando pois bueno, falaremos de todo, que queda unha horiña ata as 10. Pediremos unhas pizzas, cada unha a súa casa que pague, pero en fin, cenas. Ai, que pena. Ya, sí. Pensei que me ías Non mandar invite pizza. revista. No. Jolines, así non se fai iso, non se xoga coa comida. Morcego, xa sabes que finalizou o presuposto cando abriu a páxina. Ese día acabou o presuposto por os próximos 3, 4 anos máis ou menos. Acabou aí o presuposto. Temos que facer un crowdfunding para Para sobrevivir un pouco, para comer. Dígame. Podo facer un inciso para falar Dalle. dunha conspiración moi chula que estou lendo agora mesmo en Por favor. IGN? Por favor. É que... Non, esta vez non. Cory Barlow, o director de God of War, ten anclado no seu Twitter, bueno, unha serie de twitters, un thread, unha liña, como te din, na que fala de bastantes cousas, e un fan acaba de descubrir que cada letra de todo ese hilo de tweets, a primeira letra de cada tweet, se as pos xuntas, pon "Ragnarok is coming". Buah. E un corazón ao final. Hostia. E acabas de descubrirse agora, estou no vendo, é totalmente así, ou sexa, R-A-G. Home, é unha palabra, é moi longo, non? Como para ser coincidencia, é verdade. Sí, non, é un fío de Twitter bastante longo no que está falando da producción de God of War, de fotos e Non tal, e pon "Ragnarok is coming" e un corazonciño ao final. E me parece increíble que alguén se puxera a ver estas cousas. E vou Pois ver, sí. vou xuntar as primeiras letras de cada tweet. A verdade é que boa tolemia da xente, pero bueno, sempre hai xente que está aí mirando as cousiñas, non? Isto foi como que probou cando apareceu o ano pasado o Cyberpunk 2077, os primeiros códigos que se vían así rápido eran códigos reales de The Witcher 3 versión Gold, polo que creo. Entón por aí. Que tal, Zorza, mocío, colaborador noso, de Morceo, estás aí, sí, señor. Imos pasar aquí ao chat, está Sergio xa por aquí, e vouno meter. Vale, Sergio, benvido, non sei se me escoitas aínda. Vale, ahora sí, que tal, amigo? Benvido a este hornoso representante do Revolution Podcast nesta próxima oriña. Que tal, como andamos? Aquí poñéndome ao día un pouco. Estiveches fora, estiveches lendo xa todas as novas de hoxe? Ainda non puide ler nada, estiven fora e estou un pouco poñéndome ao día. Vin onte o livestream de EA, pero nada máis. Nada máis. E que che pareceu? Unha nota, dalle unha nota aí. Foi aburrido, un 4. O carallo. Vedes como non funciona, non funciona. Está a capa caída, non ten o noso apoio. En Non, fin. que son 3 horazas de A ver, directo, é que ahora que de cosas o penso- que non son novas, menos o FIFA, así que Tes razón, a verdade é que eu só vin o de Fallen Order e logo, como estaba no traballo, pois fun vendo aí de fondo un pouquiño e tal, pero que sí que en realidad foi un stream longuísimo para non presentar realmente nada potente ni nada novo. Costoulles o seu tempo, eh. En fin. E o que temos con EA? Que é o que pasa? Non están nos mellores tempos para eles nin para a xente, a verdade. En fin, pois nada, Sergio, poñote un pouco a día. Estábamos falando un poquiño pois de todo, a verdade. Falamos un poquiño xa da conferencia de EA e horas 10 faremos un nada, un inciso de nada. Poremos unha cancionciña e xa iremos coas presentacións oficiais para a xente que se conecta xusto ás 9, que é a nosa hora, feitas as probas, que era todo isto, este roto, que xa estivemos aquí pois, con algúns colegas falando. Pois pouquiño a pouco iremos entrando en calor. E sobre todo prepararnos para unha conferencia que promete ser moi potente, non? O de tema de que está aí o da consoliña nova voando arredor do Convention Center dos Ángeles. Veremos en que acaba. Eu non paro de imaginar a Phil Spencer saindo e cun bulto por debaixo da camiseta en forma de cadrado, non? Vou falar un pouco do xogo, non levo nada, tío. É posible, a ver, no E3 vimos cousas moi turbias, eh? Entón, cuidado, non descartes a Peter ese, Moore cunha tatuaxe de GTA. Hostia. É que mira que vimos. Había un fío, non? Estes días de Vandal, creo que subiu. Hai varios, non? Pero este de Vandal, por exemplo, de momentos máis míticos de E3. E a verdade sí que houbo algún. É curioso porque colleron os máis míticos, pero tamén un pouco eran os máis fodidos, non? De ver e de lembrar, porque vaya por Dios. Entón lembrei aquel momento, bueno, o de máximo que puxeron foi o de Miyamoto, non? Ca espada de Link, que sí, que moi bonito, moi tal. Pero había algún moi, moi, moi absurdo, eh? O tema da loita libre, acordaste? Naquel ano Sí, de Konami. Fua, é que aquelo era de outro nivel, eh? Hai cousas Hai pa. Se hai un membro dun estudo que parecía que había bebido un pouco de máis, un desastre. Desastriño, desastriño dos que nos gustan, no? Dos nosos, dos que van connosco aí. Veremos un pouco. Nos, claro, non sei que preguntou antes tamén un pouquiño por aí. Non imos chegar a de devolver digital. É imposible. béisbol. E agora sae aí e demóstranos quen és a túa nai a mí. É a vida un ximnasio, carbohidratos e unhas luvas de Taibox, dixo mamá. Tocou os bíceps e queixouse do grosor da miña máquina de amor. Non é que os mates, respeta a gorxa e o corazón, fai que non volvan. E comproume un puño americano, un puño, un puño, un puño americano. E agora sae aí e demóstranos quen és o teu pai a mí. Esa árbore que vai caer, confiemos en que caia cara atrás de unha canción que lembraba na ambulancia de camiño do hospital a miña máquina total. Aquí na casa, a ver se a cabeza me pasa cando poida sair. Vou anotarme nunhas clases de tai chi. E puntuais, son as 9:05, 4 da noite, dependendo do reloxo que mire. E xa estamos aquí o noso neste directo, nesta emisión para retransmitir a 3 2019. Vexo aí uns rayiños de sol aínda, bastantes, así que aproveitade, que son os últimos que veremos, creo, hoxe. E teremos que chegar ata a madrugada, non? Ben feitiña para falarvos, pois xa sabedes que o 3, ese evento magnífico que se expande ata os límites da noite. Estás ti na camiña vendo a xente falar, a xente comentar, en este caso hoxe seremos nós os que falemos, o cal pois, nos enche pois, o corazón e as ganas de facelo ben e de que estedes aquí todos xuntiños e en compañía para facelo xenial. Decirvos unha cousiña, somos, xa sabedes, Revista Morcego, e a idea é pois, comentar tranquilamente, comentar un poquiño este 3, facelo en galego, facelo o mellor que poidamos, con nosa antiprofesionalidade total, porque isto é máis amateur que profesional neste sentido, nesta retransmisión. Eu xa saberedes que os cortes aquí non hai nin transicións dunha imaxe a outra, nin vídeo, nin nada, nada. Isto vai a cañón. Collemos a imaxe orixinal do E3 e iremos comentando, iremos falando, iremos analizando. Previamente, porque a conferencia de Microsoft pois empeza ás 10 da noite, teremos que presentar a xente, non? Coa que contaremos hoxe, que me enche pois de moitísimo orgullo contar con ela. Primeiro tenemos a Juan San Martín, compañeiro da Gruta e Maluque, o noso podcast, que hábilmente semana a semana sempre está aí acompañándome. Juan, bos días. Moi bien. Bos días, boa tarde, boa noite, non? Estamos xa no límite, no límite. Preparado para ser para os memes. Pos memes, iso que estamos o E3 é iso, non? Primeiramente é iso, logo xa non se sabe o que é. Logo xa os xogos. Logo os xogos. Tamén temos, como non, a Sergio Fernández, compañeiro de Revolución Podcast, ese outro podcast en galego sobre videoxogos que fan dende Valadares, ali dende o Centro Cultural. Se non me trabuco, non, Sergio? Efectivamente, en Valladares, bo día. Que tal? Todo ben por Vigo? Todo ben pola zona dali? Todo ben, moi bo tempo, hoxe, a verdade. Moi, alégrome ben. E fáltame Ana, que a nosa querida Ana Veloso, pero que ahora mesmo non está no Discord, fuxiu, dixo que collía a porta antes de que isto se desmadrara máis. Entón, fabuloso. Pois xa aparecerá, xa meterei de novo e xa todo Dios, pois, contentos. Vou quitar esta imaxe e vou xa por a retransmisión oficial do noso querido E3, que temos por aquí, pois non sei nin o que é ahora mesmo isto. En fin. Veremos, xoguiños e tal. Bueno, andan eles tamén, o propia retransmisión oficial tamén fan a súa previa, onde están entrevistando a diferentes xente, estivo xa xente de Stadia, de diversos estudios. Entón, nada, nós hoxe imos centrarnos no que queda ata a conferencia de Microsoft, estos 50 minutiños, 55, falar sobre todo de que agardamos dela, non? Eu creo que é unha conferencia histórica na que realmente, pois, a compañía de Phil Spencer, non?, ou representada en Phil Spencer, xógase moitísimo, ten moito que dicir, esta xeración saíulle bastante rana a Xbox, entón terá que luitar para que lle salga unha consola ben feitiña, sobre todo títulos novos, títulos exclusivos que lle den vida ao seu catálogo, e xa non falo o catálogo de Xbox One, non?, senón o que veña, porque ademais, como xa sabedes, nas últimas horas o rumor da presenza dunha consola nova desta chamada Xbox Scarlett, que é o nome máis ouvido, máis escoitado, está collendo moita forza. Entón non sei, imos por algo empezando, que creo que esa sería a nova máis agardada, máis potente, non? A máis tolemia pura, sería atoparnos hoxe cunha consola nova. Juan, que me dis desa consola? Dígoche que estaría moi ben xa non só que mencionasen que están traballando nela, que sería unha evidencia totalmente, senón que incluso a chegasen a amosar, contasen un pouco, non sei en que xogos están traballando nela, pero que, bueno, que anticipasen un pouco o futuro da consola. Iso sería ideal para mí. Ana Veloso, que xa temos por aquí tamén, que xa teño no Discord, estás muteadiña, iso sí, entón cando queres falar xa sabes, daslle aí o botonciño e voltamos. Sergio, ti sabes algo liches algo nestas últimas horas, non? Destes rumores que van medrando e que xa empezan a ser un pouquiño xigantes, non? A maioría dos analistas internacionais incluso xa empezan a dicir que sí, que efectivamente os imos ter consola nova. Ti que crees iso? Sí, ten toda a pinta de que haberá consola nova. Claramente intentarán adiantarse un pouco a Sony, xa que non está no 3. Bueno, eu creo que intentarán remendar esta xeración e sair de aí. Está claro que con 2 horas de conferencia te teñen para moito. Sí, iso é o que está claro, outro datiño, non? Que se está comentando moitos dos días, 2 horas, conferencia máis larga de Microsoft na historia do E3, na súa historia, refírome. Entón, pois, ten moito que ensinar, non? A idea de Phil Spencer, eles van con todo, din que non se queren guardar nada, que teñen todo preparado para ser unha lotolemia, que isto vai ser unha maravilla, que imos flipar, e todas estas cousiñas que tanto lles gusta vender. Veremos, non? Se todo é unha pantalla de fume ou non, veremos como responde a xente tamén e tal. Eu agardo unha conferencia moi na onda do ano pasado, non? Xogo tras xogo tras xogo, moi pouco palique entre directivos, entre este tipo de asuntos. Credes que vai ir por aí os tiros, non? Vai manter o formato do ano pasado, apostará por ese tipo de conferencia, John? Saíulles ben, non sei por que non iban a repetir, a verdade. O sea, eu creo que recibiron un bo feedback da xente, da comunidade. Foi dos máis alabados o ano pasado, se non o máis, sobre todo polo cambio que pegaron respecto 2 anos anteriores. Sí. Ao final, o mellor se Sony puido ser máis beneficiado, non? De alguma maneira porque levaba xogos moi potentes, non? O ano pasado Sony apareceu con The Last of Us 2, Resident Evil 2 Remake, Ghost of Tsushima, entón isto todo, pois ao final, claro, a nivel de títulos é outra liga, non? John? Sí. Final teñe moitísimos estudos que mercaron o ano pasado. Vai ser a conferencia máis longa por ese mesmo motivo, porque o mercar tanto teñen moitísimos xogos que ensinar e teñen que falar moi pouco. Sí, hai unha cousiña aí curiosa, non? Microsoft xa recoñeceu 14 xogos, di que van levar 14 xogos seguro exclusivos de estudios propios, de estudios de seu. Unha nova que a min flípame, paréceme super importante, de que aproveiten xa dende o primeiro momento este asunto. E un deles filtrouse xa, é o de Ninja Theory, o xogo de Ninja Theory, que se chama, se mal non me lembro, que por certo vai ser un xogo multixogador, algo que colleu un pouco a comunidade, mesmamente a min, non? Personalmente colleu un pouco frío, chamase Bleeding Edge. Vai ser como un xogo de melee, non? De corpo a corpo, de peleas entre equipos, xogo 4 contra 4, medio competitivo, unha cousa así. E a verdade eu colleu un pouco frío, non? Eu esperaba ver algo de Ninja Theory un pouquiño máis pois máis narrativo, non, na súa onda. Sergio, non sei se ti eres fan así do Hellblade, dese tipo de xogos que fixeron nos últimos tempos Ninja Theory. Que opinas ti? O Hellblade ten por aí moi na miña lista de pendentes, pero teño entendido que é moi bo. Sí, é unha minimalada. A min gustoume moito. Entón non sei, claro, sorprende un pouco, non? Que sorprende un non tanto, é de verdad que todo o mundo tamén hai que apuntar un dato. Este xogo levábase traballando antes de que Microsoft adquirira Ninja Theory, por temas de tempo puro, non? É imposible facer un xogo destas características nun ano ou menos. Entón, pois é a elección da empresa, é un estudio, hai que respetarlo, por suposto. Pero, en fin, a mí colleume un pouco extraño. Non sei, Juan, ti tamén como ves este xogo multixugador, non? Que se parece que escapa da narrativa da que nos foi acostumbrando os ninja. Sí, un pouco sorprendente tendo en conta o que dicíamos do último xogo do Hellblade, que era unha aposta single player, ademais cunha temática moi interesante. E agora que saian con isto, bueno, teñen todo o dereito, por suposto, eh? Pero non sei se era o que agardaba a comunidade, hubo bastante nivel de rexeitamento. Bueno, ao final temos que ver por onde vai os tiros. E claro, vos creo, disculpade que Ana estaba falando, pero tiña muteada aí por un asuntiño, non me estaba dando conta. Ana, benvida. Hola. Ana hola. Veloso, que estarías desesperada, claro, un non vexo WhatsApp, está aí jiji, Hai ja, ja, ja. censura, Morcego. Hai censura, non que, hai censura máis machista, que non queremos que fale. Isto porque me gusta a pizza con piña, Eco, non? Pois mira, non podes entendelo así, se queres podemos facer iso. Ahora vou mutear a Mos no chat, que tamén o temos por aquí, o noso colaborador de Morcego e habitual persoa que está aí no Twitter e todas as redes sociais falando connosco sempre. Que, por certo, dixo hai algo que é verdade, non podemos esquecer a flautiña do de Sony, non? No, é verdade que hai cousiñas que están aí e non podemos non esquecer, non? Punto, como diría grupos como Bigot, non olvidar. En fin, Ana, pois preguntas ti tamén, é un pouquiño así, que agardamos hoxe de Microsoft, ou de Xbox, como queiramos ver, bueno, a conferencia de Microsoft, que esperamos dela? Eu agardo moitísimas cousas. Bueno, ademais do que xa falábamos antes de máis información sobre a nova consola, eu agardo xogos, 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 xogos. O sexa, no último ano mercaron e crearon estudios, entón estou esperando que sexan anuncio tras anuncio, bueno, anuncio tras anuncio quizáis non, pero que nos ensinen bastante contido. Teñen a tormenta perfecta agora mesmo teñen para lucirse e convertir este E3 no E3 de Xbox, de Microsoft. A verdade é que sí, comenzando por todo. Un, Sony non está, dous, abren eles o E3, tres, redundancia, teñen eles a chave da conferencia máis longa. Non sei, son moitos datiños aí para pensar que o mellor sí que estamos ante un momento histórico para a compañía. Unha compañía que, por certo, tamén cheguei a pensar que o mellor tiraba a toalla despois desta xeración, pero todo o contrario, non? Senón que apostou aínda máis, vais a seguir apostando polas consolas da sobremesa. Despois de ter unha xeración moi sufrida, eh? Eu creo que nesta xeración Sony, bueno, os números, as cifras de vendas de consolas son evidentes e claras. Xbox One foi un fracasiño, como quen di, para Microsoft, e Sony alzouse como a gran gañadora da xeración por parte de exclusivos, bueno, todas estas cousas que os que estamos aquí ben sabemos como foi. Entón, non sei, creo que, e decídemo vos, creo que isto pode ser un golpe na mesa tamén para recordar ao mundo de que no seu momento Xbox foi unha das mellores consolas do mercado, como acordamos na terceira xeración, cando competiu con PlayStation 3, logo Xbox 360, foron moi boas consolas, con moi bons xogos, e creo que o mellor esta xeración quere volver a ser verde, non? Juan? Sí, comezou con moi mal pé. Con aquela política de suprimir a segunda man, de poder darlle os xogos aos teus amigos, de ter que estar sempre conectado a internet, aínda que xogaras un xogo que non tiña funcionalidades online. Tivo que dar marcha atrás inmediatamente. Iso xa, nese sentido, Sony adiantoulle pola dereita, xa non deixou escapar o liderato, e foi remontando pouco a pouco. Creo que tivo un final, ou está tendo un final de xeración moito máis digno do que porque comezou. Sí, aí sabemos, non, por exemplo, negociacións que en principio iban a ser exclusivos. Kingdom Hearts 3 era un xogo que iba a ser exclusivo, pero que Phil Spencer rompeu ali todo para ir a Xapón e convencer a Square Enix de que tamén o sacara con eles. Bueno, convencer. Sacou a billeteira, supoño, e tampouco hai moito máis misterio, non? Pero é verdade que nesta última recta sí que conseguiu, non, a ter un catálogo máis decente. É verdade que fixeron moi ben X cousas, non? Como por exemplo falamos dos servicios de suscripción, a día de hoxe contan cos mellores, é imposible dubidar, non, este dato de Xbox, perdón, o Game Pass Gold, paréceme un bo servizo. Temos hoxe a noticia de que publicaban hoxe o dato, incluso podes mercalo por 1 euro, terá aí un par de meses de tal, que non, se entrades no noso Discord podedes velo, ou se entrades en calquera páxina a día de hoxe podedes velo, e veredes que tedes aí por 1 euriño unha moi boa oferta para facervos cos servizos de suscripción de Microsoft, totalmente recomendado. Di aquí Mo, xeración boa, xeración mala, toca ya boa. Pois pode ser, pode ser. A ver, xa veremos, non? Isto tamén é un mundo. Pero eu tamén aposto de que a miña crenza, non? A miña fe vai de que Microsoft nesta xeración futura, a partir de 2020, máis ou menos, dará un bo estirón. Esa é a idea. Ti como ves, Sergio? Creo que está apostando polo que apostou Sony cando lle foi malo co PS3, exclusivos, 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 calidade, estudos de primeira man, e saíulle ben coa PS4, pode que lle saiga ben con esta Xbox Scarlett. É difícil, non? É verdade que estos son máis, evidentemente, conxeturas, faltan moitos datos, falta coñecer esa consola, saber cando vai sair, non? Todo isto ao final é o que configura unha boa xeración e sobre todo veremos moita transición, non? Falan incluso todas as compañías, tanto con Play 5, que xa se deron bastantes datos, como con esta xa se fala moito de transición, non? De vai ser moi longo esta convivencia entre as dúas consolas, voi bastante xogo para as dúas consolas, a serie de The Last of Us probablemente vexamos dúas versións, de Cyberpunk tamén se dixo mogollón a das dúas versións. Entón, pois iremos viendo. Ei, Sergio Prieto, aperta as portas para Morcego, di. Sergio, se non me falla, e creo que sí, porque o segundo apellido dubido, pero o primeiro sei quen é, Sergio Prieto debería ser un dos xerentes do estudio de Gato Salvaje, o Gato Estudio agora de Coruña, que están creando The Wildlanders, ese pedazo RPG galego que prontiño, bueno, prontiño, dentro dun tempiño verá luz, pero que ten unha pinta bestial e que a día de hoxe un dos proxectos máis grandes, pues, non só de Galicia, que iso seguro, senón de toda a península, o cal é genial poder telo por aquí tamén. The Wildlanders tamén, non haberá The Wildlanders, non? En Microsoft, non veremos hoxe unha sorpresiña aí, que como molaba. Que por certo, é verdade que os estudios ao final tamén de aquí, da nosa terra, tanto de Galicia como do resto de España, pouco a pouco foronse colocando. Outro día en Stadia vimos como se colocaba Tequila Works, xa sacaba o primeiro exclusivo confirmado para a plataforma de Google. É un equipo, bueno, é un estudio que a min personalmente teño bastante aprecio. Non sei, pois se queredes tamén podemos falar, ahora que ainda falta Naco, de Stadia. Non sei se vistedes outro día o tema da conferencia, pero un pouco frío pode ser, ao final quedou todo un pouco no aire, aínda así. Juan? Eu sí, estuve vendo, o directo de Stadia. A min, mira que non, eu son un defensor do formato físico e demais, pero a min convenceume, eh? O que ensinaron gustoume bastante. Sígueme sorprendendo ese rango de internet que din no que podes ter unha conexión de entre 5 megas, 5 megas, que é unha cousa ridícula. Creo que eran 35 megas, e xa podes xogar en 4K en 60 FPS, é unha barbaridade. Non sei, iso a min soame un pouco raro porque é que eu fixen o test este que aparece na páxina, podes facer o test. A min salíame, podes xogar perfectamente no que queiras, tal. Amigos meus fixeron o test a 300 megas como a min, ou incluso máis, a 600, e non decíalles que non podían xogar. É dicir, non sei, creo que lles queda por puir evidentemente todo isto. Pero é certo que a min deixoume un pouco frío. Ese ti estás moi guai, eu era unha persoa que confiaba moito máis en Stadia, e deixoume un pouco raro esta elección de catálogo extraño de entre comprar xogos e ter algúns gratis, pero tampouco sabemos cales van ser, se van ser de primeira liña, se van ser de segunda liña, terceira, canto van en tardar vir os xogos bos, non? É dicir, porque en Xbox sabemos que incluso algúns recén sacados aparecen, non? No seu catálogo de streaming. Entón, pois, o do alquiler, non? Como que se falaba moito do Netflix dos videoxogos Stadia e ao final non sei, quedoume un pouco lonxe desa definición. E paréceme máis unha... Non, Mos, a cuestión, el pregunta por aquí polo chat, a cousa é que por 9,99 non tes a libraría aberta, non tes que mercar os xogos igual. Sí, en principio sí, é dicir, como alquilar unha consola? Ti non queres ter unha consola porque non tes cartos ou non queres ter, non queres comprar unha consola, non? Pasas de mercala. Pois con 10 euros terías unha consola virtual, que non é virtual, que é física ali nos almacés de Google, e poderías tirar con ela. Os xogos, claro que sí, que terías que compralos e quedar nunha biblioteca virtual, e ademais daría tamén acceso a un catálogo de balde. Se me trabuco, decídemo, eu creo, entendino así. Vos tamén. Sergio, por exemplo, entendiches así o de Stadia? Eu teño esa mesma dúbida, ata que punto compras os xogos e non tes aí un acceso? Porque No, a eu... suscripción é o método que ti No, de momento, tal como está plantexado, levar unha consola. É dicir, os xogos tes que mercalos. Ou polo menos varios destos xogos, o sea, o catálogo inicial de Stadia non é que ti pagues por ese catálogo, é que esos xogos tes que mercalos aínda así. Ou iso é o que entendín eu, é o que entendo lendo e traducindo e lendo tamén en castelán, que tamén o teñen na web. O que entendeu todo o mundo, polo que vin tamén, é o que a xente, perdón, recibiu un pouquiño frío. Non sei, a min a verdade é como alquilar así, é que é alugar unha consola, sí. En principio non tes unha consola, pero bueno, tes unha consola virtual que podes meter en calquera lado cunha pantalla. Sí, Sergio tamén entendiu o mesmo. A min xa sabedes, nos coñecedes de por aí dos podcasts. A min a aposta de Google paréceme chula, Stadia está guai ata certo punto, pero de onte, bueno, de onte, o de esta semana, deixoume un pouco, non sei, agardaba algo máis, polo menos nese catálogo gratuito, non? Esperaba como algo moitísimo máis. É certo que teñen o bombazo brutal de Baldur's Gate 3, que é un bombazo, porque ademais sabemos que detrás deles están os creadores, os diseñadores dos mesmos do original, perdón, Original Evil Within 2. Entón é unha pasada, sabemos que vai sair ben. Ti, Ana, como ves o de Stadia? Viches algo do outro día? Sí, sobre todo estiven vendo moito as reaccións da xente en Twitter e toda a xente parece un pouco desilusionada. Basicamente tamén polo que estabades a comentar agora, un pouco o prezo, porque, home, non sei canto en euros, pero estaba lendo que son como 130 dólares. É que creo, o pack ese creo que se lles, mando. Sí, o pack ese creo que se lles vai un pouco das mans, pero en fin, sigue, sigue. Claro, e despois 10 dólares por xogo. Non sei. A ver tamén que catálogo traen. De momento, pois hai algún xogo xa que están comezando a anunciar que estarán en Stadia, os Avengers, e bueno, algún Sí, vese que a maioría destes así xogos novos que apareceron confirman, non, a presenza en Stadia, iso é bo. Pero a día de hoxe, mira, podo contarvos a lista de xogos que vai ter de saída esta consola. Que non que teñas acceso a eles, vale? Que van estar disponibles para mercar. Dragon Ball Xenoverse 2, Doom Eternal, Wolfenstein Youngblood, Destiny 2, Power Rangers Battle for the Grid, Baldur's Gate 3, Metro Exodus. No, Baldur's Gate 3 eu non teño moi claro se vai estar xusto de saída ou se ainda están desenvolvendo o xogo. A verdade é que non teño moi claro. Metro Exodus, Thumper, Grid, Samurai Shodown, Football Manager 2020, Get Piked, The Elder Scrolls Online, The Crew 2, The Division 2, Assassin's Creed Odyssey, a presenza de xogos de Ubisoft é grande, moi grande. Ghost Recon Breakpoint tamén, Trials Rising, NBA 2K, Borderlands 3, Farming Simulator 19, Mortal Kombat 11, Rage 2, Final Fantasy 15, Gylt, que este é o xogo que falábamos, Guild ou Gylt, non sei, é o xogo de Tequila Works, Tomb Raider Trilogy, a triloxía nova, o reboot de Tomb Raider, Darksiders Genesis, interesante este xogo, por certo, é a aposta nova un novo capítulo na saga Darksiders que se converte en algo parecido ou semellante a Diablo, que me encanta, e Just Dance, perdón, 2020. Este é o catálogo en principio co que chegaría Stadia. De momento, non sei, que opinades deste catálogo, Sergio? Un pouco frouxiño para ser Google. Eu creo que teñen que ir a por máis ou van a levarse un chasco bastante grande. Mira, di Sergio Prieto, Power Rangers vende consolas totalmente. Se ves o tráiler de YouTube, ata no tráiler ten baixos de FPS. Este é moi bonito, é un xogo entrañable que creo que sí, que vai vender Stadia. A xente estará aí pensando todo isto. Preguntamos tamén, no? A cousa é que despois do pouco que tarda Google en pechar servicios, mirarmos YouTuber Gaming. O YouTuber Gaming creo que é algo moi concreto, creo que faltou incluso promoción por parte de Google, pero bueno. Fiadesvos de Google. Juan, fíaste de Google, como ves? Google fíase de ti, sabe todo de ti, é moi confiable. Que dis, Sergio? Digo, Sergio, Juan. De Google, se fíome eu de Google? Sí, fíaste de Google. Pois, oye, teñen todos os meus datos. Se saben onde vivo, saben o que como, saben toda a miña rutina, non me podo fiar demasiado deles. Dentro de pouco saberán a que xogas, quizáis. Sí, É o que lle faltaba. Eso tamén o sabe, en realidade. Pero está guai. Ana, que ti que non sei, que te chega un punto que con Stadia tampouco sei que. É que paréceme, ou sexa, unha das cousas que notei tamén é que, por exemplo, penso que xa non vai ser posible, por exemplo, para xente así un pouco máis creativa poñerse a facer modding nos xogos, poñerse un pouco máis a facer un pouco tolemias cos xogos, porque iso por unha parte dame un pouco de mágoa, e pola outra tamén unha cousa que me preocupa é que precisas ter unha conexión bastante forte, un ordenador moi bo, e hai moita xente que sí, que é unha boa alternativa para xente mellor que non quere ou non se pode permitir unha consola, pero claro, terían que ter un ordenador e unha conexión da leche. E unha persona que viva nunha zona quizáis máis rural, pois o mellor non pode. Eu o mellor en Poio non podo. No, en principio, a ver, en principio que das conexións a min, claro, che, é que non sei, probei o sistema e a min dicíame que sí, con 300 megas na casa por cable, amigos con 600 dicíalles que non, pois non sei, que saber deso. Está claro que o sistema ten que funcionar, quer decir, se ti sacas isto e como non funcione o día de mañá, acabouse. É dicir, o sea, pechado o momento. É dicir, non ten ningún sentido pagar por un servizo que non vai funcionar ben, inda que teñas a conexión, entón ese sería o maior fracaso. Latencia, todos estes asuntos que creo que, non sei, eu como sempre digo de Stadia, ata que vexa funcionar, ata que vexa, eu, de logo, pues, podo prometer e prometo, non, que diría, de que o primeiro mes que salga comprareino, co pack e todo, e veremos como funciona para poder escribir en Morcego sobre iso e comentalo e ter unha referencia pura e dura. Pero ata que teño esa sensación, non, de que ata que o poida ver real, de que estou na miña habitación xogando e vou ao baño e podo levar o móvil e seguir xogando, pois non sei. A min é que me soa. Iso merca unha Switch. É verdade, tes razón. Xa se estamos Switch, pa que queremos Stadia, non? É verdade, é verdade. No, pero bueno, hai que velo, non sei. Quero velo funcionar. Realmente sí pode ser revolucionario, porque non? Sí, pero hai que velo, non sei. Queda moito por ver, queda moito por traballar, xa sabedes, chegará a Stadia 17, non? De novembro pode ser? Teño por aquí anotado ou 20. Tu, pois chegará en novembro, pois non sei, chegará en novembro, non sei se hai data exacta, pero bueno, que sí que en novembro. Un mes de novembro que, por certo, pouco a pouco se está configurando como un mes que vai ser unha tolemia, porque non sei cantos lanzamentos hai xa programados para novembro de videoxogos potentes. Ahora engádese isto, non sei se imos morrer todos de aquí a lo, Sergio. Chegaremos a novembro vivos? Death Stranding, Pokémon, Cyberpunk, agora Stadia e o que anunciarán hoxe, que seguramente haberá por aí cousas en novembro. Sí, está claro que sempre un mes durísimo polo tema das Navidades, do Nadal, que está moi preto, pero é que empeza a ver como unha recua de títulos aí que dá medo, xa só Pokémon e Death Stranding, cosas así que son, é verdade, non son competencia directa, evidentemente, pero que están aí. Por certo, dame, veña. Xa se confirmou que nada de consola de nova xeración este ano, que senón sería un novembro aínda máis movido. PlayStation, dis. Sí, se confirmou, supoño que Xbox irá ao mesmo paso que eles. Por certo, xa que mentamos, que aparece o demo por aí, Pokémon. Mellorou un mogollón, non? A última pinta que temos esta de Pokémon escudo, Pokémon espada, iba a decir Pokémon Stadia, Pokémon espada, Pokémon escudo, mellorou, polo menos na miña visión, mellorou moitísimo. Ana, víchelo? Non, perdón. Non viche, non fixeches os deberes. A John teño muteado, bueno, pois Sergio, víchelo ti, estiveches un poquiño mirando por riba o tráiler, o adianto. Que te parece? Que te pareceu? Vin o direct, bueno, visualmente está moi ben. Tismo non o compro, non paréceme un gimmick innecesario e que non sei que de novo pode aportar. O das raids únicamente, que sí que parece que está ben, pero o demais todo o xigantismo non me acaba de chamar nada. Collido con pinzas eu tamén, non sei, hai que velo como funciona e como consiguen, pero sí que parece un pouco forzado, non sei, un pouco raro, non? Un pouco original, non sei a palabra, non atopo ahora mesmo as palabras, pero tal. Pero visualmente a min, por exemplo, gustoume moito do que por fin poidas Cambiar a cámara, non? Todo este tipo de asuntos paréceme moi interesante. Disculpade que se baixou a calidade do tal, poñémola outra vez en 1080. En directo, vale, perfecto. Non sei, habrá que velo este Pokémon. Eu, a verdade, pois, despertoume moito interese, pero non sei, levo tempo alexado maior da franquía e maior por iso digo, pois sería unha boa volta. Ademais despois de Pokémon Go e este tipo de asuntos, pois eu voltaría con este título, a verdade. Pero haberá que verlo, claro, como avanza. John, ti que tal o con Nintendo Direct? Molouche o Pokémon? Pois non vin moito, a verdade. Só vin o que recollía a xente por Twitter e as redes sociais. Vin esa característica que foi o principal, non? O de que poden ser xigantes os Pokémon. Sí, durante un par de turnos, sí, durante tres quendas, concretamente. E logo que vais os estadios, os gimnasios xa non son gimnasios, son propiamente estadios como se fosen estadios de fútbol, basicamente. Bueno, boa pinta, todo o que fai Pokémon polo xeral, bueno, sobre todo para a comunidade, convence. Sí, ao final é que verdad, hai que velo, non? En novembro sairemos de dúbidas, pero hai que velo. A min, primeiras, parece moi interesante. Supoño que evidentemente vai ser un vende Switch, eso creo que non hai ningunha dúbida, non, Ana? Sí, non, totalmente. Pokémon é unha franquía moi forte. Ou sexa que non hai dúbida diso. Unha consola que, por certo, Switch, que hai que falar dela sempre, porque está en un completo auxe, non? É dicir, unha consola que leva unha liña ascendente bestial, que vai ser a consola máis vendida deste ano se nada cambia, ou salvo sorpresa mayúscula. En fin, deixade de caralladas, o Pokémon importante é o Sleep, tes toda a razón, Mos, tío. Eu cando ti falas, eu non podo, teño que calar, é verdade, o Sleep. Mira que sacaron que non podo, con vos, non, xa sabes que non podo. Pero collendo aí, non? O decir, o de Switch, unha consola que empezou un pouco cun catálogo un pouco dubidoso, dubidando aí tal, pero que agora mesmo a mí se me preguntan que consola tes que mercar, eu diríalle Switch, automáticamente. Non sei vos. Eu sí, completamente. Eu é a que teño. Efectivamente. Teño moitas ganas a xogos como Mario Kart ou Super Mario Odyssey, mesmo o Breath of the Wild. Son exclusivos que máis chámanme de Switch. Falouse moito unha cousiña sobre Switch de cara a este E3, que é a posibilidade de que presenten consola, unha Switch nova, é dicir, non se sabe se aquí hai as dúas teorías, unha máis potente e unha máis light, unha lite, non, deste tipo así tal. A verdade é que non o sei. Sorprenderíame porque, bueno, como calquer rollo de mercado, calquer tema, sabes que cando anuncias unha nova consola, baixan as vendas. Entón, como esta está funcionando tan ben, non sei se sería como ir contrapé a Nintendo. Ti, Ana, como ves? Ademais que coñeces un pouquiño Nintendo, por lo que me dixeron. Estiven lendo algunhas cousas, pero a verdade é que tampouco sei que confianza darlle. Non penso que Nintendo fose facer un anuncio dese tipo nun E3. A Nintendo no E3 non lles gusta nada facer anuncios grandes. De feito, non lles gusta o E3 No. en xeral. No. Nótase, eles xa teñen os seus directs. Non o vexo moi claro. É totalmente o que ti dis, en canto se anuncia unha consola nova, a anterior deixa de venderse. Entón, non me parece, ou sexa, as cousas están indo ben como van agora e non teñen ningunha necesidade de meterse a facer experimentos. Pero bueno, igual 2 días Salíamos de dudas, de verdade. Eso teño claro que dentro de 2 días, pois, o martes sabrémolo. De todas formas, dimos, non? Xa dixo Nintendo que neste 3 non ensinaba nada. Sí, realmente tampouco teñen moi. Evidentemente, eles non é o seu nin se, como digo, non é o seu país, non é o seu terreo, están un pouco coa súa forma de facer a conferencia propia, non? O ano pasado, por exemplo, con ese directo de Smash Bros, que foi o que copou todo e fora. Pero é verdade que Nintendo vive na súa liga, non? Como que nin liga, noutro deporte, non? Sempre falamos de Nintendo como esa compañía que está xogando outro deporte, non xogan nin na liga de Sony ou de Microsoft, sino que están noutra historia. Vailles xenial, son sempre en algunha medida revolucionarios no seu sentido, ou polo menos así os vexo eu, e haberá que ir vendo como avanzan este ano. Outra cousiña, xa, que quedan, nada, 25 minutos, 24 para o comezo da conferencia de Microsoft. Unha cousiña así, xa para palantexar. Tres xoguiños decídeme que esperades ou que agardades ver ou que vos gustaría ver máis ben. Máis que agardades ver, que vos gustaría ver nesta conferencia de Microsoft. Empecemos por Sergio. De Microsoft, eu creo que está confirmado Borderlands 3. Sí, pero Teño moitas ganas de verlo. No, pero que non se anunciaran. Ou, bueno, sí, vale, sí, de acordo, sí, que se anunciaran tamén, se están confirmados non hai problema. Sí, claro, pa diante. O Borderlands 3 teño ganas de velo porque teño moitísimo hype por ese xogo. Así, da nada que apareceu hai un mes, estou a tope. Non sei, non controlo moito os exclusivos da Xbox, ou son de Sony de sempre, así que Xa non digo exclusivos, incluso multiplataforma, quero decir, o que ti quizáis algo de Cyberpunk. O do Cyberpunk pintan moi ben e non ensinaron apenas nada. É verdade, dende o último tráiler non volvemos saber nada, bueno, un tráiler, entre comillas. O primeiro foi o tráiler e logo foi esta demo de 50 minutos, 40, 45 por aí, que, bueno, subiu o hype polas nubes, xa coñecemos a historia. Juan, tres xoguiños aí que agardas ver aquí con ilusión e con fume polo medio. Eu que me saen así facilmente, un deles xa era o Star Wars o Fallen Order, descartado porque xa o acabo de ver, entón quédame o Cyberpunk, o xogo dos Vengadores, e logo, aparte do Elden Ring, que é o xogo este de From Software, con George Martin, o Dragon Ball Game Project Z. É verdade, está aí, sí. Ensinaron un teaser e tiña boa pinta. A ver de como termina, como remata sendo. Era un RPG, verdad? Un action RPG de Dragon Ball. Sí, moita, hostia. A verdade, nada máis totalmente esquecido aí, acordome de escribir a nova. Está aí perdido, é verdad. Pois probablemente podamos velo. Di, por exemplo, tamén no chat animamos a xente que escriba o que queira no chat e que comente os seus xogos que agardan. Mos di, falase moito do bueno, Fable, como dicía o de rapaz, o Fable, non? Sí, falouse moitísimo. A min a verdade é que sería un dos xogos que, pois, collería con moitísima gana de ver, eh? Con moitísima gana. Ana, ti que agardas desta? Que imos ver así especial? Que agardas ti? Eu quero soñar e quero pensar que falarán de algo do proxecto no que está traballando George R. R. Martin con From Software. Home, Halo Infinite, evidentemente, pero iso xa está máis que confirmado. Falabades antes do novo xogo de Ninja Theory, Bleeding Edge. Eu a verdade é que a mí Ninja Theory gústame un montón e Hellblade encantoume. Entón, aínda que o estilo do xogo do que están falando agora non me atrae, sí que é certo que quero ver máis. E, por último, a ver se nos dan unha data de lanzamento pro Dying Light 2. Boas opcións, a verdade, todo o que dis, para mí moi chulo, todo interesante. A mí encantaríame velo, a verdade. O Dying Light 2 é un xogo que cada vez que sacan algo ten maior pinta. Creo que están evolucionando a historia, a narrativa de ser hacia cara a algo moi chulo. E logo que comentabas tamén por aí o de Halo, non? A verdade é que sí, como que Halo como que xa se conta con el, agardamos que sí, porque sería como un bluff non tal. Fálase moito e fálase de moita unión entre nova consola e Halo, vale? Din que o mellor vai da man se hai un anuncio xe iría da man. Veremos. E logo, bueno, pois pola miña parte, pois eu dende logo Cyberpunk 2077 faríame extremadamente feliz ver unha data de lanzamento. A verdade, é ver incluso algo novo, dende logo, eu xa sabedes que o respeto que lle teño a CD Projekt como creadora de videoxogos é terrible, e sobre todo despois de vivir The Witcher 3, e creo que teñen unha facilidade para, pois, facilidade non, un traballo para facer videoxogos moi bo. Logo, gustaríame, a nivel personal, Battletoads, gustaríame ver que é ese remake que teñen entre mans. E logo, dende logo, sí, pensando en Fable, pois a verdade, estaría genial ver un Fable, dende logo que sí, sobre todo porque sería algo sorpresivo, non tal. E por suposto, xa ultimando derradeiro, pois sí, o de George R. Martin con Miyazaki, non? Pareceríame genial ter algo, imaxes reais, non só un teaser, porque o mellor así como se colaron cousas dun novo Tales, non? Tales of, o JRPG, colouse esta imaxe dese sí que había screenshots, había imaxes, non, xa combate, do de From Software non había nada, non? Só había un fondo, unha imaxe, unhas letras, non, nada máis. Entón, non sei, se o mellor só pasa, non sei se pasaremos do teaser, vale? Como Metroid 4, e logo, non, era broma, que non tiñamos o xogo e hai que reinicialo. Entón, pois veremos o tema. E outro que teño moito interese por ver como remata sendo é o que filtrouse xa, o Watch Dogs Legion, Verdad? Ese que parece que semella que Cando morres e controlas a outro NPC ou algo así, filtrouse. Como que podías controlar a calquera do mundo ou fichalo, non? Un rollo así procedural potentísimo. Tiña boa pinta. A haber un protagonista propiamente dito, non? Tiña boa pinta, verdad? Ese tipo de IAs, a min, bueno, antóxaseme interesante de cara incluso ao futuro do videoxogo. É interesante. Logo nada, pois nada, quedan eso, 20 minutiños, non? 19 e tal. Por certo, este primeiro E3 no que non ve... Bueno, primeiro, o primeiro non é, pero dende moitos anos atrás sí. O primeiro que non veremos é a Reggie de Nintendo. Non sei se vos dá un pouco de mágoa non poder contar con el. Jon? Non sei se Ana o coñeceu, incluso. Ana, coñeciches a Reggie? No, a Non, Reggie no. nunca, non. Bueno, isto No, comentámoslo. porque, bueno, Claro, él isto estaba contextualizando, Ana traballou para Nintendo un tempiño, non? Non chegaches, non, a coñecer así o bo de Reggie, que te parecía tan bo tipo que daban ganas de coñecelo, non sei. Sí, pero é certo que nas oficinas de Europa tiñamos moita competitividade cos de América, entón queríamos odialos. Se vía un pouco, era un pouco un rollo como que Nintendo Xapón era o pai e nós éramos os fillos competindo polo amor do pai. Sempre perdíamos nós. Cachis, é que Así que xa temos manía. Pouquiño a pouco, non? En fin, pois seguimos aquí, xa sabedes, graciñas por estar aí a toda esta xente que nos está vendo, que non somos poucos, a verdade, a min encántame e xa sabedes que como se todo estades un, seguiremos aquí comandando, seguiremos hasta chegada a madrugada falando de videoxogos, falando destas conferencias que iremos vendo. Moita ilusión, a verdade, este 3 promete pois moito hype, non? Esta famosa palabra de agora, moita expectación aí levantada. Principalmente, como xa sabemos, a ausencia de Sony, o máis chamativo, non, en certo sentido, como Microsoft, non, a primeira conferencia do día terá que ocupar o terreo dos dous, non, de algunha maneira. Voar sobre todo isto, aproveitar o asunto, ver que fai. Onte xa tivemos a conferencia de Electronic Arts, que non estaba dentro do E3, realmente é unha conferencia que fixeron eles no EA Play, que é un rollo que está cerquiña do Convention Center, pero non está no propio Convention, creo eu, por lo menos eso que entendín el link sempre. Que, en fin, como xa o comentamos un poquiño antes, para xente que estaba no directo, pero bueno, foise xuntando xente, comentamos un poquiño antes, un poquiño falamos do tema do que presentaron, de Fallen Order, falamos do FIFA, a chegada do FIFA Street, unha boa recuperación. Sergio, ti eras fan do FIFA Street? Sí, moitísimo. De feito, non tiña pensado invertir moito diñeiro no FIFA este ano, pero agora o plantexo como algo posible. Para que non, se non o sabedes, tal, FIFA Street voltará como Volta, como un modo Volta, e será un xogo independente dentro do propio FIFA 20. Falamos dun xogo tan independente que terá ata creo que 6 horas de campaña propias, e logo ademais como se chama, o camiño, verdad, onde estaba este famoso Alex Hunter e todo isto, pois terá tamén unha campaña independente, non? O sea, son xogos separados que creo que como me pasa o mesmo que a ti, non esperaba comprar un novo FIFA, pero se traio FIFA Street para xogar en liña con algún colega e botar unhas risas, pois pode ser moi tentador, eh? Non sei canto tempo levamos en FIFA Street, xa uns cantos aniños, dende logo. Sería que creo que eran 6 anos dende o último. Dende o último, non? Es que xa foi un pouco menos recoñecido, non? O mellor o gran público, ou por lo menos eu lémbrome moito do 1 e do 2, non? De Play. 7 anos. Pois, 7 7 anos. Os grandes FIFA Street vivímolos na Play 2, non? Se mal non me trabuco eu, así de cabeza. Sí. Pero o FIFA Street da Play 3 era moi bo, eu viciei moitísimo ese xogo. A verdade é que eu acórdome, o sea, teño moi bons recordos de tardes con amigos, darlle durísimo e pasábolo moi ben. E máis, sempre pareceume extraño, non? Que ya nos últimos anos non tirara deste tipo pois dun free to play incluso de FIFA Street con mogollón de skins pos xogadores e toda esta movida, non? Que tanto lle gusta. Parece un extraño que non se lles ocorrera unha idea. Ao mellor falei moi alto e acabo de darlle esa idea máis bonita do mundo, entón tampouco quero cuspir para arriba. Non des ideas, que digo que igual acabamos con FIFA Battle Royale. Bueno, eso é algo que está aí pendente, hai que velo, non o dubides moito tampouco, Electronic Arts encanta vender. Dimos, non está dentro do E3 nin dentro da categoría conferencia. Bah, home, estaban ali falando. Conferencia, conferencia, estaban falando, xa sabes, estaban ali sentadiños, tío. Os de Microsoft dirán data do Ori, eu supoño que sí. Agardo que sí, a verdade, Ori, a segunda parte do Ori, a segunda parte de Ori and the Blind Forest, que este chamase Ori and the, non me sale ahora, Will of Wisps. And the Will of Wisps, sí, estou convencido, sí, eu creo que veremos data de Ori. Estou casi convencido do 99%. Un xogazo, eh? Eu non sei se xogastes o de Ori o primeiro, pero, buah, dádelle por Dios. Sergio, ti, diches ya. Non, eu son moi de plataformas, pero claro, eres de Sony. Non. Pois algún día, se podes. Logo tamén, ti, Juan, xogaches o Ori, chegaches a... Todavía non, creo que teño no PlayStation Plus dende hai, eu diría, 2 anos e todavía non xoguei. Pois faced os deberes, que son acumúlanse os xogos, non? Como dicimos, acumúlanse os xogos, non temos. Pa que queremos xogos novos? No tres non xogamos os vellos. Isto é unha chorrada, non? Estamos mal, está mal. A industria produce por enriba das nosas posibilidades como clientes e como espectadores, creo eu. Pero diso se trata. Logo sempre temos un Anthem que sempre, bueno, pois está aí para velo e non compralo a día de hoxe. En fin, que por certo, tamén anunciaron, como dicíamos, o repetemos, pero estaban aí tres tamén dos EA Originals, un deles está traballando o equipo que fixo A Way Out, algo positivo, un xogo que creo que eu a verdad pasei non moi ben, e pareceme que revolucionou non revolucionou, pero sí que trouxo algo novo, un sopro de aire fresco que sempre ven moi ben, a gusto con iso. E nada, quedan nada, 13 minutiños pa a conferencia de Microsoft. Imos ver tamén que están facendo aquí. Están mostrando as imaxes que vedes, o que están emitindo dende o 3 ali, vale? Vedes aí entrevistiñas, hai cousiñas así, mostrando algúns adiantos de X xogos que xa coñecemos ou que non coñecemos, pero bueno, cousiñas, de todo un pouco. Por último, tamén, non, vai ir así rematando esta introducción ou esta pequena, de alguma maneira, previa, non, no día de hoxe. Logo faremos outra similar, máis curta, non, con Bethesda, pero xa por ir mencionando o demo de Bethesda. Parece que tamén é unha compañía que podería ensinar cousiñas novas, non? Falase moito dese xogo, que non me sale ahora o nome porque teño aquí anotado os papéis, pero non o topo, o xogo do que vai ambientado no espazo, que é a próxima IP nova deles que van traballar, e sería moi chulo ver algo. Supoño que algo de Wolfenstein cairá, teremos cousiñas, incluso falábase, non? Chegouse a falar moito de Devil Within 3, porque temos o director de Dino Crisis por ali perdido polo E3, confirmou a súa chegada. Entón, claro, a xente está entre Dino Crisis 3, entre Devil Within 3, perdón, Dino Crisis 3 non, sería un remake incluso, non? Pero tamén están falando de Resident Evil 3, falase diste o que dixemos de Dino Crisis Remake, Dino Crisis 3, sí, e tal. Non sei, vos como vedes aí a Bethesda un pouquiño? Que esperades tamén un pouquiño de nada, 2 minutiños para falar dele. Non, para mí un soño sería, xa comentei nun podcast, un novo Prey. A mí encantaríame. Logo, pois iso, ver un pouco máis de Doom, Wolfenstein e non sei se estaría, eu prefiro en vez de unha terceira parte de Evil Within algo novo de Shinji Mikami que faga algo distinto. Sí, é que Mikami, é que tolo por aí no E3 antoxa algo, non? Di algo. Que a xente esta non colle billetes porque sí. Entón todo o mundo estamos desexando aí que dixa algo. É que o que dicías, que ao final se unha compañía como Capcom demostra que revitalizar unha saga facendo remakes con Resident Evil, pois pode facelo con Dino Crisis. Sí, dende logo que sí, é verdade, totalmente. O de Resident Evil, a verdade, o Resident Evil 2, pois o remake que lles quedou é maravilloso, é un dos xogos que máis cuidado non vaya a gañar o GOTY 2019, pois estará nominado seguro, non me extrañaría nada, e dependerá de outros así grandes temas, non? Como Death Stranding, que sí que acaba este ano e todo isto, pero bueno, non sei cando remata a data desde Game Awards, non sei cando, sabes, non sei canto mes teñen para acabar. Pero eu creo que vai ser un dos nominados, eh? A volta de Capcom á industria por todo o alto con ese Resident Evil 7, logo con de xogos menores, porque quedaron moi ben, con Mega Man, por exemplo, este reboot, non, bueno, este remake que fixeron tamén, esa revisión. Logo tamén temos Resident Evil 7, decía, pero logo que sacou o Monster Hunter World tamén, que tiñamos por aí, que xa veremos Devil May Cry, por suposto, 5, non? Por suposto, veremos algo de, estou seguro tamén, por certo, que non mencionamos, pero a expansión de Monster Hunter World, non? Casi segurísimo, non en 10 minutos, 15, estou seguro de que imos ver algo. Vos que pensades, seguro? Juan? Sí, ao final xa ensinaron no State of Play o Iceborne. Pois teñen que dar un pouquiño máis, darlle un último empurrón e demostrar que están comprometidos. Unha expansión que en teoría vai ser enorme e tal, que chegará primeiro para consolas, logo para PC. A PC creo que chega en Nadal e esta chega un poquiño antes, como sempre fan así un poquiño Monster Hunter World, que creo que contará cun prezo de 40 euros ou 45, o sea, non é barato, pero que ve. Poden haber. Claro, debe ser Sadín, que vai ser un show, vai ser casi unha movida grande, pero habrá que estar pendente. Nada, 9 minutiños para que comece a conferencia. Tedes xa un poquiño de hype aí? Ana? Eu estou un pouco asustada. Quero ter hype, pero as últimas conferencias de Xbox, de Microsoft, foron sempre bastante pobres, digamos. Bueno, é que a verdade é que lle teño un pouco de manía a Xbox en xeral, entón quizáis o vexo a través dese cristal. Tes aí o rollo personal, non? Está te invadindo a. Sí. Entón non. Pero bueno, a verdade é que este ano estou tomando un pouco máis de maneira positiva, quizáis sexa porque como non está Sony, temos que sacar o hype de algunha conferencia, esta para min vai a ser máis importante. Entón, a ver. Nós, por suposto, iremos comentando o vídeo por encima, pero tampouco moitísimo. A miña idea é deixar o audio original e traducir algunhas cousas, vale? Non nin todas, as máis importantes, ir pillando rollo. Eu creo que paga a pena pois, escoitar o que din tamén e o que xogan. É dicir, tampouco quero molestar aí todo o rato por riba as voces, vale? Vos tamén creo que así estará ben, non? Creo eu que tampouco imos estar falando todo o ratísimo por riba, senón que o mellor que acabe o xoguiño, a presentación, non? O demo, adianto, e aí sí que damos un poquiño a comentar o que vemos, o que creemos e tal. Nesta primeira parte vai nos acompañar, bueno, vou estar acompañado por Ana e por John, por Juan. Sergio collerá vacacións ata dentro de unhas orillas, que volverá en exclusiva para Bethesda, así será, non? Aproveita para cear, ti podes facelo. Pide a pizza con piña, como que aquí no chat parece que a xente prefere que pizza con piña que tal, logo temos que facer unha enquisa real e potenciar isto, pero bueno, eu vou romper un. Pizza con piña. Eu non, vexo que estou só, vexo que estou só de que non estou a favor da pizza con piña, entón véxome eu estou en minoría, do momento estou en minoría, teño medo, pero iremos, espero agardo sobrevivir e veremos ese asunto co tempo. Nada, Sergio, vou ir despedindo. Vémonos nunhas horiñas. A conferencia de Bethesda está programada para as 2, pode ser? 2:30. 2:30, vale. Pois nós, seguro, seguro, ás 2 estaremos falando. Pero pode que un pouquiño antes. Se nos dá soneca, empezaremos a falar antes para ir ambientando este asunto. E logo, por suposto, despois da de Microsoft seguiremos as que estamos agora, seguiremos comentando un poquiño o que nos pareceu e todo iso. Aí seguramente perdamos bastante, porque o ser unha conferencia tan longa, ao final pois tamén teremos moitas cousas que seguro comentar. Entón, en fin, haberá probablemente uns minutos musicais entre unha e outra, porque pois, todos queremos aproveitar, supoño, pa comer algo, relaxarnos un pouco, descansar a gorxa, beber auga, todas estas cousiñas, entón partiremos un poquiño así para que todo o mundo teña tempo. Veo que soe ser habitual neste tipo de emisións, sen máis. E nada, primeiro dicirvos eso de sempre, repetirvos graciñas por estar aí connosco. Eu sei que non que hai moitísimas, isto xa sabedes, como calquera poda retransmitir, pois evidentemente hai moitísimas formas de seguir isto. Entón que nos estemos aquí con agora mesmo, pois creo que estamos preto de 20 persoas, 17. A mí me parece xa un exitazo, de verdad, o sea, estou contentísimo porque para nós que elixades estar aquí connosco, non con outros medios pois moitísimo máis grandes, evidentemente, con outros medios e con medios ademais materiais tamén falo, pois evidentemente. Pero por iso agardamos estar a altura e pasalo moi ben convosco e de verdade, comentade todo o que queirades e pa diante. Decirvos, somos así, hai que compartir tamén. O Antro do Pixel, que é un dos podcasts en galego que tamén existen, ao mellor un poquiño máis irregulares no tempo que no, que Podcast Revolution, que cada semana e nos tamén, eles que cada 2 meses ou así sacan aí un especial en YouTube, pois podedes velo tamén, están hoxe emitindo, non? Eles din que van ser menos serios que nós, así que se queredes un pouco máis de lerio, mellor pois podedes ir con eles, facerlles unha visitiña tamén, que sempre está genial, eles mesmos pois son xente, compañeiros que estaban por aquí, incluso mesmo ahora un deles estaba por aquí comentando, hai un anaco, entón pois Pois genial, é dicir, aquí xa sabedes, tedes unha opción en galego tamén no Antro do Pixel, é dicir, pasamos de moi pouquiño a todo, a ter dúas aí conferencias tal, e pa diante, a mí encántame, é dicir, de verdade que me encanta poder ter outra xente noutro canal, noutra canle falando disto, é así. 4 minutiños, conta atrás, eh? Como... Teño unha dúbida. Dígame. Que é un pouco máis técnica. Eu estou vendo o streaming dunha canle que chamase Game Slice. Bueno, teño aquí que faltan 3 minutos 32, 31 na parte de arriba da dereita que pon a conta atrás, ¿no? Para a conferencia. Eu estou, mira, o streaming que está vendo a xente é o que eu vou seguir, que é original do YouTube, o oficial de E3, tedes que atopalo por aí. Eu teño Next Press Conference Xbox 3:17, 3:16, 3:15, vale, pillamos ese. Bueno, se vos vai coa conta, a mesma conta, vale, da igual. Pero eu vou pillar oficial, o de E3 oficial YouTube, é o que vai ver tamén os nosos ouvintes, audiencia, non? Como digo, estou tan acostumbrada á radio que digo ouvintes. A nosa audiencia hoxe. Por iso digo así, vamos coller todos o mesmiño e tal. O E3 oficial, hai un, ten que aparecer vos por aí, eh? Se non paso o link por collo ahora mesmo, pego no Discord directamente. Así que nada. Din por aquí: "Pizzas en piña", di Fedello. "E a ser posible unha de ovos rotos de Galipiza". Hostia, Galipiza, pois sí, tío, totalmente. Dan muerte, pizza con grelos e lacón o da pizza é pa culandróns. É verdad. Pois mira, tedes unha pizza, eu que son de Palas de Rei, tedes unha pizza en Melide, a pizzería Soldra, pois tendela a pizza de Zorza, que está riquísima, neno. E a pizza sí, de Zorza e tamén hai de lacón con grelos. O sea, tedes de todo ali. Pizza xa sabedes, ali en Melide, se buscades, atopades. Entón, pois bueno. O caso xa é botarlle de todo a pizza. Tiñamos que ter preparado algo disto, cando anunciemos algunha pizzería ou algún negocio, ter como unha especie de, como se di, cuña publicitaria, non? Inda que non estea pagada nos, como de Pepe, un purito, toda esta merda que se facía. En fin, que nada, queda moi, moi, moi pouquiño, 2 minutiños. Sergio, vémonos logo entón, non? Vémonos en Bethesda se o Sono non gaña a partida. Pois aí estaremos. Disfruta moito desta conferencia como seguro que nós e vémonos polo chat, todo que tamén, por suposto, agardamos que estás aí polo chat comentando tamén, iremos facendo eco dos teus comentarios, de acordo? Digo, é dicir, por que non queda Sergio? Porque creo que con tres voces chega un pouquiño para non volvernos tolos así, eu tampouco volverme un pouquiño tolo cos micros, entón pois queda así. Na próxima conferencia tamén haberá outras tres voces. Así que nada, Sergi, graciñas por estar e vémonos nada, nun anaquiño, vale? Gracias por terme aquí, adeus. Auriño. E nada, que queda aquí? Un minutiño e pico. Empeza o E3, rapaces, rapazas, temos que estar aquí, ah, no, así como un rollo de tolemia xeralizada, que pasa? É verdade, eh? A pizza morcego como sería? Eu son simple, nada, eu de verdade, eu son ahora mismo son do... Ozzy Osbourne. Sí, nada, eu de bacon, xamón, queso, como se di este, champiñóns, esta cousa, así unha cousa moi básica, non creas ti que eu non son un gran comedor, mos, non son, non me, eu peso 60, que 65, eu pesarei eu, nada, eu son un flaco destes pola vida, non teño boa pinta eu pola rúa. Entón, é porque Non teño boa pinta non, pola rúa. Ana pode confirmar, non é Xente me bota moedas. Sí, algo así. Entón non é problema. Pero a pizza morcego, non sei, a ver, un ingrediente cada un. Eu digo bacon. Juan, dame un ingrediente. O queixo xa, o mozzarella e todo iso xa se dá por feito. Queixo mozzarella xa está collido, Si, salsa de tomate tamén. Bacon, queixo, pois champiñóns. Champiñóns, isto está sonando moi básico. Ana, que vas meter ti? Eu quero dicir piña, pero non me vas deixar. Non, tío, claro que podes dicir, pero... Dime que a parte asiática, mellor. A ver, o mellor é o primeiro produto que crea morcego que non lle gusta o seu propio creador. Eso estaría moi ben. Se o paras a pensar, pois... En Suecia teño visto, bueno, pizza con plátano. Pizza con Eso sí que plátano. me Sí. Eu probei con melón. Era máis raro así que tiven e tal. En fin, que quedan 30 segundiños. Nada, imos a empezar. Voulle subir aquí o volumen xa. E imos... Está na conta atrás, eh? Sí, empeza aí. Vale, voulle subir. Se vedes a conferencia moi baixa, subímoslle. Veña, quedamos falando nada. Empezamos, Vale. veña. This is the Xbox E3 2019 briefing. Oldest and most efficient structure history has ever shown us. Scheduled scarcity is a premium feature of colonial life. The colony must never lose faith. That is what the board provides. Security in a senseless and chaotic world. This is Halcyon, the furthest colony in the galaxy, proudly owned and operated by corporations. Everything we have, everything we are, we owe to them. They are always with us. No one has ever gone against them. But a stranger has just arrived. Someone who's challenging the corporate board. Someone who's digging up their secrets. Have you ever been at the wrong place at the wrong time? Someone who could be a villain or a hero. Looks like the bleeding stopped. I owe you one. Here, hope this gun serves you better than it did me. Or a psychopath. Oh, no. Did you ever think you'd end up like this? My time to shine! I got you now, and I know what you did. Good luck! I suppose time will tell, but no matter who this stranger chooses to be, the Halcyon colony will never be the same. The board, all their lackeys, they're all a bunch of swine! The Outer Worlds, feito por Obsidian, xa sabedes, xogazo. Sí, xogo. Non tempo nada, era The Outer Worlds, xa sabedes. Un xogo feito por Obsidian, o estudio que estaba detrás de Fallout, non? Dos mellores Fallout, imos dicilo máis ou menos así. En moita tentación. Don Matthews. The move has given us an incredible boost in achieving the creative ambition of our teams. We've started work on a number of new games at the studio, and in the near future, we'll be sharing details on all of these projects. When we joined Xbox Game Studios, we already had a very exciting game several years in the making, and we're happy to return to E3 to share this with you. As creative director, I'm stoked to be here to share our new game with you guys. It combines two of my gaming passions, third-person action combat and competitive team multiplayer. Our technical alpha's kicking off in just a couple of weeks, and we'd love for you to sign up, get involved, and tell us what you think. Or if you're here at E3, come and join us for a game. I really hope you guys like it. Check it out. This is Bleeding Edge. O xogo xa filtrado, que xa se sabía que iba a aparecer, pois World Premiere, aquí aparece. Primeiro, de Ninja Theory. Bueno, un xogo que xa se sabía, non? Que iba a aparecer, que era clarísimo que tiña que aparecer. Aplauso pon ali, que gracia. E non paran, non queren dar un momento de respiro. Parece Ori, non? Non sei. Sí, que semella Ori. Sí. Semella un poquinho así, sí. Escoitades ben, non? O son da propia conferencia, escoitádolo ben, vale? Se non, dicide, subímoslle e tal e fora. Sí, é Ori, moi ben. O arte deste xogo. Sí, é unha maravilla, sí. Comenta xa para non deixalo no aire. Mos, dis Hero Shooter. Pois creo que non é shooter, creo que é corpo a corpo, dicían a filtración, pero xa veremos. A min xa mo venderon. O primeiro xa eran plataformas bastante exixente, non? Sí, é un xogo que sí, tiña a súa dificultade. Este se parece que incluso vai a ver máis acción. A ver se din unha data ou. Probablemente, vamos ver. Agardo que diga available cando acabe o tráiler, ostra. Será febre. Pa 2020, pois esperaba un pouco antes este xogo, vai ser a 2020. 11 de febreiro 2020. Polo menos temos unha datiña xa. E van a saco, sen descanso, outra conferencia. Tres títulos gordos ao principio. Sí, todos deles, por certo, de acordo? Sí. Minecraft, non entendo. Bueno. Non, que va. Pois sí, vale. Ah, non, é novo. From the Creators. Ah, vale, novo, sí, a ver. Pero Totalmente, bueno. non? Sí, te pinta. Exacto, o sea, non foi fala nin que o digan. Perspectiva cenital. Moi Diablo, non? Moi. Sí. Vale, a ver. Un RPG de Minecraft. A máis parece RPG bella escola, non? Como lle van chamar a isto? Minecraft 2. Minecraft 2, Minecraft Dungeons. No, o mellor Fusion, non? Do nome, quizáis, non sei. Loce ben, eh? Quero dicir, hai xente que o mellor non lle gusta a estética Minecraft, pero. Minecraft Dungeons. Dungeons, moi ben. Originalidade ao poder. Ah, típico. Coming Spring 2020, pois primavera 2020. Our player local. Bueno, creo que un xogo que pode funcionar e vender, eh? Non. Sí, ten unha fanbase enorme. Minecraft, todo o terreo que pisa acaba facendo. Vale, pois despois desta tanda, Phil Spencer, no, noso amigo Phil, o tío Phil. O verdadeiro tío Phil. Contento está. Mira, mira aí, Hai aí. que fixarse na camiseta, eh? Sí. A ver. A ver que leva. Que iso que é? Un cerebro ou algo así. Sí, exacto, eso É o símbolo de Kojima. Mira, eh? Compramos Kojima Productions, ahora. Thank you. Thank you. We on Team Xbox live for this exact moment. The moment we get to share the best of our art form here with you in LA. And the moment you get to experience breathtaking new stories, new worlds, and new heroes for the very first time. This moment isn't just about finding some new games, it's about discovering your new games. This decisive moment of discovery is etched in your gaming history, alongside your every achievement, your every moment, your every new friend. This is why we on Team Xbox are always And we'll be dedicated to unleashing the next new games for you to discover and love. So whether you're one of the thousands with us here in Microsoft Que saibades que quero traducir algunha cousa, pero que non. Non está dicindo nada de momento. No, como que este é o motivo, non, de facer videoxogos polo que están aquí, que é un momento para estar orgulloso, histórico para Xbox, tal. Welcome to E3 2019. This right now is the single most creative and energizing time in gaming history. Games and gamers together now have the sheer magnitude to be a significant unifying force for the world. Está a falar da industria, da importancia actual, non? The universe of gaming has opened a new era of creative possibility. With more games, more creators, and more industry players than ever before. And gamers were everywhere. In under 2 decades, the number of players in the world has more than tripled. Over 2 billion of us now play games in every region and on every continent. And with new technological leaps, we get to play whatever we want, with whomever we want, and wherever we want. Moi ilusionado, véselle hoxe. On Team Xbox, every decision is guided by our belief that gaming is for everyone. My team and I are single minded in our resolve to bring everyone the games they want, to connect everyone to play with the friends they want, and to empower everyone to play wherever they want. Está facendo moito fincapé no de xogar onde queiras. Sí, está con ese tema, sí. Sí. This is why we keep innovating hardware and services. It's why we're uniting communities through crossplay. And it's why we're investing with new distinctive creators. Above all, gaming is for you. This is why we scour the world for your next new games. This today is the largest showcase of games on any stage, anywhere this year. Maior conferencia do ano e deles. Today, from the thousands of games in development across Xbox One and Windows PC, we're highlighting 60 games for you, Moitísimos xogos. Oh. Including 14 games from Xbox Game Studios and over 30 games premiering in Xbox Game Pass. Van con todo, verdadeiramente, hoxe van con todo. In addition to showcasing all of these games over the show, we'll also announce what's next at Xbox Game Studios, sharing our expansive plans for streaming, and of course, Importante Project xCloud, o seu sistema de streaming, unido xa con Sony, xa hai acordo de colaboración, xa sabedes. So thank you for joining us today. Let's jump in. O sea, imos ver un pouco a resposta a Stadia. Imos aló, non? Vamos a saltar nel. Exacto. Ímoslo. Creo que o droide de onte, non? De Electronics, sí, Fallen Order. de Fallen Order. Sí. Imos ver, novo tráiler. Isto non apareceu outro día, vale, é novo. Creo que é o tráiler que viu a prensa onte en pechado. Sí, efectivamente, sí. Hey! Who are you? Got a name? Cal Kestis. Saw Gerrera. I'm here on Jedi business. Jedi are dead. Not all of them. A Jedi. We have to stop them. That's the plan. The Jedi are not yet lost. Hope is not yet lost. Pois aí está, Jedi Fallen Order. Eu entendo que a xente, pues, falte aínda. pulir algunhas cousas, pero a min este xogo a min atráeme. E tamén. A min atráeme. Verdade. A min o E iso so que non me gusta Star Wars. Sí, a min só co sonido este, o son do sable láser, xa me chega, pa. A ver. Bueno, a ver. World Premiere, vamos aló. Imos. Eu teño un corazón moi pequeniño, por favor. Disculpade se agora non podemos andar, disculpade se non podemos andar moito co chat, vale? Agora. Outlast? Alan Wake. Eu digo Alan Wake. Just Dance. Okay, Bullet. Let's find this kid. Wait up, Bullet! Bullet! Sí, Just Dance. Half-Life 3. Ten boa pinta, eh? Jolines. Vai estar incluído no Xbox Game Pass, vale? Un pouco Silent Hill a néboa. Repite escena, ¿no? Teño medo, tío. Okay, Bullet. Let's find this kid. Parece que xoga con repetir cousas, non? Como que se grava e volves. Non sei, deume esa impresión de volver a un sitio pero grabado do de antes. Ou ao mellor coa cámara pode ver outras cousas que co sol, non sei. Pode ser. Luce ben este. Bueno. Ah, o proxecto da Bruxa de ¡Qué Blair. fuerte! Blair Witch, en serio? 30 de agosto, pois nada, prontiño. Sí. Ah, qué bueno. Hostia. Curioso, sí. ¡Oh! Oh. Bueno, eu xa me podo Xa ir. gañaron. Eu xa gaño. No, eu xa me... No, eu podo irme xa. Bueno, sí. Imos ver, imos ver. Qué bueno. Moi pronto, para a conferencia, verdade? Sí. Sí. V, my man, you made it. You blowing up all over the news. Are you alone? I just want the money. You got the chip? All right, start her up, Bug. Why don't you go to the bathroom, wash up? We gonna be with you in a minute. Oh, come on, man. Your neck. It's a mess. Efectivamente, Cyberpunk 2077, como comentades no chat, non hai ninguna dúbida. Se ve así, non sei. Initiating combat mode. Destination confirmed. Bueno, isto é unha cinemática, eh? All right, in and out. We're rich. Oh, we are going to the major leagues, Jackie. Jack? Oh. No. Okay. Get to a clinic now. Mr. Wells' condition is critical. Go! Immediate medical It's gonna help be is okay. required. Just hold on. Hey, just think about all the good that we're gonna have, huh? I'm sorry. Con mala pinta. É interesante porque vemos morrer a un personaxe que tiña certo protagonismo nos outros adiantos. Na demo anterior era como Sí, como, bueno, un amigo así. Just take the chip, Dex. corporal cop in this city's gonna be blasting down these doors after what you and your psycho friend did. We didn't need all this tension, damn it. Uau. Máis de 18, xa sabedes. Data. Ui. Proz. Wake the f up, samurai. We have a city to burn. Oh! Oh! Keanu Reeves. What the fuck? What the fuck? Bueno, que está pasando? Ah, el? Sí. Non. El? Sí. Buah. Esta puta tolemia, tío. Menuda puta Que é isto, tío? Que é isto, tío? Estou flipando. Que merda é isto? Mira a xente. Mira a xente, tío. Eu teño que estar ali. Que fago aquí? Guau. What the. Non hai data, pero temos a John Wick, non? Como non hai data, pero temos a John. Ostras, tío. Qué fuerte. Se acaba de pirola, eh. Total. I gotta talk to you about something. Non me digas que nos tes que falar. I mean, we gotta talk to you about something. Teño que contarvos algo, non? Di. Project Red. Cyberpunk Exacto. 2077. Xa está nese punto que digo que diga a xente grita. A while Sí. back, the Bueno, guys at adiós. CD Projekt Red approached me and asked me to be a part of their new project, Cyberpunk 2077. O sea que vai ser un. O sea, va a estar involucrado realmente, no? On about how they'd create this vast open world with a branching storyline, how you'd be able to customize your character through in-game choices. And it's not something I knew before. Tamén o cartel but I was recordando que excited. Keanu Reeves. And I'm always drawn to fascinating stories. O da data, di por aí, data en novembro. Iso non é que sexa fake ou non, é que é un rumor. Aquí, dende logo, non dixeron nada, e se non din que era novembro, non creo que sexa xa, eh. Where body modification has become an obsession. You play as an outlaw, an enhanced mercenary working in the sleazy underbelly of the city. Yeah. Este pavo había que crealo, se non existise. The feeling of being there, of walking the streets of the future, is really going to be breathtaking. Bueno, di que camiñar polas calles do futuro, polas rúas, vai ser un. Vai deixar sen alento, non? All right. So I gotta finish it. So tell me, Deixademe rematar. you guys want to know when Está feliz, el, eh. Buah, van a anunciar data de lanzamento. Non. Sí, iso. Sí. A ver, novembro. No. Mañán. Uf. Pois pode que sí que chegue, eh. Espera, pero Pre-order today. O sea, xa se pode reservar. A filtración era real, a da portada e todo isto, entón confírmase real. Novembro, E edición coleccionista. Temos un mes de novembro potente, ese. Pero xa dixeron que vai en novembro. Non, pero se Ah. a filtración. Vale, a ver, a ver, a ver. Maio de 2020. Maio 2020. Abril de 2020. Abril, Mellor, perdón. porque precisamos un respiro para este novembro, eh? Enero, febrero, abril, efectivamente, que por 16? 16 de 4 de 2020. Pois podemos pechar pois non paran, non deixan respiro. Bueno, unha das novas do ano. Unha das novas do ano, sí, rematou. Impresionante, eu acabo de quedar arallado. Ai, que cookie. Bueno, este para min. Tamén estará disponible no Xbox Game Pass, se o tendes de lanzamento. Importante. Build, construe. super cookie este xogo. Parece un survival, ¿no? O sea, survival entre comillas, quero dicir, de facer cousiñas, craftear, tal, un Stardew Valley no mar, pode ser. Xestión. Sí. Ten boa pinta, eh? E podes ir de illa en illa ou algo así. Ten de dicir adeus. Ai, non me digas que un destes xogos moi monos, pero que te rompan o corazón e que te deixan polo chan. Vas chorar como non choraches na túa vida. Valiant Hearts. Eu sigo chorando con Valiant Hearts. Mais unha cousa así. Por favor. Aquí non facemos iso. Mos di, ao final morre seguro. Joder. Spiritfarer. Como se di iso? Como se pronuncia iso, amiga? O que? Spiritfarer. Non me quedei. Spiritfarer, Spiritfarer, non sei. Propio, é deles de Xbox este, do propio estudio. Oh, Battletoads. Sí. Xa saiu o comezo, non? Un pouco. Creo que vi en algo, pero non tiña seguro. They are back, están de volta. Sí. Bueno, confirmamos que Microsoft gañou o E3 xa, non? As conferencias O3 deste ano. Se xa o resto pode marchar para casa. Pois non hai moito onde competir, a verdad, entón. É que... Bueno, por fin vemos, non? O ano pasado ensinárase o logo, sabíase que se estaba a traballar nisto, e agora por fin vemos o resultado, non? Loce ben, eh? Moi cel shading. Un Streets of Rage, pero versión Battletoads. Tamén con niveis de conducción un pouco raro esa transición, pero vale. Simplemente Battletoads. E botaron papeliños. Interesante, interesante. E non paran. Lembramos, imos ver 60 xogos, imos ver hoxe, eh? Lembrade ese dato, 60 xogos. Outro que me vai gustar, seguro. Que concepto tan interesante. Sí, dibúxalo, tío. Un pouco Mario... Puf, no. No. Mario Maker quería dicir, pero... En plan, crea, pero... Minixogos, non? Como parece que vas facendo moitas cousas, non? Ao longo da aventura. Seguindo a posta de libros interactivos. Típico xogo que lle deixaría a un rapaciño de 10 anos para que lle dé a creatividade, quizáis. Parece que bebe desa fonte. Interesante. Ripe Time. Como in 2020. RPG Time. RPK. RPK. Bueno, interesante. Le siguen. Agora van ser todo indies, bueno. Sí, están cunha... Sí. Isto é como se di un popurrí, non? Dirían por aí. Sí, ah. Just Dance. The Static Drive. Zoologic 2. Create Vision. After Party, boísimo. Están facendo moita énfase en que van sair todos en Xbox Game Pass. Sí, a aposta, dende logo, é moi potente a que teñen preparada para aí, eh. Ten problemas, estou comezando a pensar en mercar un Xbox. Nunca pensei nisto na miña vida. Riverbound tamén, estará en Play 4. Moitas cousas moi boas, algunhas con moi boa pinta, non? Dende logo. Félix the Reaper. Esa acábame de encantar. Este tamén. Moita cousiña. Secret Neighbor. The Lord of the Rings. Licenza de Esla. Non sei. Que chulo. Eu quero ver o do supermercado outra vez. Ao final, na xeración pasada. Bueno, sabes, tes moito xoguiño, moita cousa independente, algúns con moita boa pinta. Supoño que nos días estos da feira saberase máis de deles, non? Que estarán na propia base, ia dicir. Shara. All the ID at Xbox games you just saw will premiere on Xbox Game Pass day one. Ah. Keanu Reeves é trending topic. Buf. É que foi unha, bueno, evidentemente, non? Unha saca de pirola. Todos sabemos o tirón que te está tendo John Wick, que está tendo Keanu Reeves, unha persoa que todo o mundo lle cae ben, un actor que ten gañado o ceo por moitos motivos. Pues, unha fichaxe brutal, brutal para o xogo. E por riba data. So that you can discover your next favorite game. Mind-blowing experiences, epic adventures, and iconic characters, all for you to explore. It has been awesome to see the record-breaking success developers have had in Xbox Game Pass, introducing their games to new players. Graciñas, por certo, a todo o mundo que nos está a seguir. Somos uns 20 persoas, 18, 18 por aí, máis ou menos. Graciñas, por estar aí compartindo estes momentos de hype absoluto, non? RPG, adventure, sports, puzzles, and more every single month. And of course, every Xbox Game Studios title you see today will premiere in Game Pass day one. Siguen por aí. Moita importancia que lle están dando ao Xbox Game Pass. Thrilled to announce new titles coming to Xbox Game Pass on console today, including Batman: Arkham Knight, Metro Exodus, Novos xogos para o Game Hollow Pass. Knight, and Borderlands: The Handsome Collection. Ok. Hoxe avaliables. Metro Exodus, eh? Non sei, que se di pronto. Amazing games that you can start playing today. Our mission at Xbox is for you to be able to play any game with anyone, anywhere. And we know for many of you that means PC. That is why last month we announced Xbox Game Pass for PC. Claro, é que o anunciaron hoxe. Bueno, claro. Today, the Game Pass journey on PC begins. Now, PC players can discover their next favorite game with Xbox Game Pass. We have curated over 100 games just for PC, including favorites like Imperator Rome and Football Manager 2019. Xogos que todo o mundo pedía. And Es for normal the esto. first time on PC, starting with Halo Reach, the entire Master Chief Collection. Este está ben. Oh. Está ben, sí. Vale, ok. Pero véselles moi seguros a todos, a Phil, a esa rapaza, a todo o mundo que está saindo como moi. Saben que teñen algo hoxe preparado. Que lles vai ser moi ben. Sae hoxe, non? O pass para PC. Sí, para PC, xa sabedes, un prezo brutal, incluso de creo que un mes ou 2 meses, 1 euro. Entón, pois probalo mínimamente. A min parece mellor servizo de suscripción a día de hoxe. Un pouco máis que engadir. Join the beta. Xbox Game Pass for PC is here now. Try it out by downloading the all new Xbox app on Windows. And If you want it all, we have created a membership just for you. Xbox Game Pass Ultimate. You get everything. Xbox Game Pass for console with over 100 great games, Xbox Live Gold, an unrivaled gaming community, and now Xbox Game Pass for PC at no additional charge. Moi boa oferta esta, eh? Sí. And because it's E3, everyone can jump in and play today for $1. Iso é o mellor de todo. Aí o tendes, o que se dicía hoxe pola tarde, $1, €1 en Europa. E xogade durante un mes. Ala vamos outra vez. Moi áxil, esto, moi áxil a conferencia. Creo que están cumplindo moitísimo co que tiñan que facer. Azul. ¿Eh? Pero isto é... Que demasiado real, ¿no? Como que parece máis... Pensaba que era unha peli, ou parece máis... Semella máis unha proba de rendemento que un xogo. Ah, simulador de voz. X-Plane Flight Simulator 29. Bueno, vai ser, eh? O X-Plane Flight Simulator. Ah, pois moi bonito. Sí, a verdade é que é bonito, eh? Sí. Habrá que ver o resultado final, pero dan gana de, o sea, non, é un mundo totalmente alleo a min este. Ou iso ou GTA 6. Pero parece, semella que é foto, pero fixeron como con foto satélite, non? De pillaron os modelos reais e tal. Pregúntamos se Caballero fixo un peinador game. Microsoft Flight Simulator. Pois moi potente, eh? Molaba. Segue a liña dos X-Plane, non? Un pouco. Bueno, se podedes miralo vos así un poquinho por Twitter, que está moito la cousa hoxe. Sí, totalmente, exacto. Totalmente, non? Con Cyberpunk supoño que se volveu todo o mundo. Age of Empires? Sí. Sí? Ah, man. Moita xente lamentándose de que PlayStation este ano, Sony... Sí, aquí por exemplo no noso chat están comentando, ¿no? Microsoft está deixando o listón moi alto para Sony e aínda non presentaron a consola. A ver se a presentan, pero dende logo eu creo que Sony vai se arrepentir un poquinho de non aparecer. Ou non sei. É que eu penso sinceramente que Sony para este ano non ten gran cousa. Xa, pero inda que non teñas gran cousa, polo menos negociar con algún... Cyberpunk podía aparecer na conferencia deles e non na de Microsoft. Sabes? Vai ser tamén para eles, entón non sei. Pero en fin, que cada compañía, pero evidentemente ten a súa... Si, outra vez o 2, Mos, a verdade eu tamén acabo de quedar un pouco frío, non? Porque eu son dos que agardo o 3 con moitísima... O 3, o seguinte, con moitísima gana o 3 a sair. Es esto? Qué guapo. Ay, que tolemia, encántame. Fan. The fuck? Batallas por turnos. Un XCOM de comedia, ¿o qué? What? Nobil. See our beautiful airport. And don't forget to pick yourself up a Buena fumada, ¿eh? Encántame. So don't be shy. Colorado's waiting for you. First round's on me. First round's on you. Wasteland 3. Wasteland 3. Ok. Maravilla. E seguimos, non? Ou... Please welcome head of Xbox Games. Ah, Buri, que apelido tan sexy. Matt Culito. Matt, date la vuelta. No, mellor non. Games are at the heart of our mission. Over the last year, we added 7 new game development studios to Xbox. Yeah, sí. It's fantastic. Ay, qué voz tan desagradable. Studios already Perdón. sharing new games on our E3 stage, Esta. and there's more to come. I have the privilege of working with some of the best studios around the globe. And for me, great studios are about people, teams, and ideas. Our success comes down to Acabo de ver o que colgou Mos no Discord, o de Keanu Reeves na... Sí. Só desa hostia, tío. Xa está por todo Twitter, sí. Só desa hostia, xente, tío, só desa hostia. I'm honored today to announce that joining Xbox Studios is Double Fine Productions. Nice. Oh. Mais. Oh. Mimo. Double Fine has been a beacon of creativity and spirit in game development for almost 20 years with classic games like Psychonauts, Brutal Legend, and Broken Age. I'm looking forward to Double Fine joining Xbox and seeing what we Quedades o mando isto, se queredes falar, falade, vale? Volvo un minutiño. and welcoming the founder and president of Double Fine Productions, Tim Schafer. Hello. Thank you. Thank you so much. And thank you, Matt. We are so excited to be joining Xbox Game Studios. And I'm here to personally reassure you, Matt, I don't know what you've heard, but I'm a team player. Whatever you need from Double Fine, we'll make for you. Halo stuff, Forza stuff, Excel stuff, whatever you want, we are there. Yeah. Tim, we just want you to make great games. Oh, that's such a relief, because I was totally lying. In that case, we brought a brand new trailer for Psychonauts 2. Whoa, Take a look if you Psychonauts. dare. No. Psychonauts 2. Así de lonxe pensei que era Jack Black, iba a volverme tolo, pero... Imos ver. My name is Raz, and today is my first official day on the job. We're on a mission. Rasputin? I'm on him. Looking for me? No. Mia, the mission is falling apart. We've lost control of Lobato. I put the old egg in the box in the basket in the basket. No, no! I won't tell. I won't tell anyone. I promise. No, please. Estamos tendo un E3 moi psicodélico. De momento. Nótase que están legalizando a marihuana en Estados Unidos. Sí, están en proceso de... Psychonauts 2. Vale. Secuela de Brutal Legend sería tremendo. No. World premiere. Epa. Ah, non creo. Star Wars. Non. ¿Y? Outra vez? De Lego? Ah, Sí. qué guai. É que me encantan os videoxogos de Lego. Pois teño o seu público, a verdade, levaba tempo sen pasar por... Parece ademais que vai empillar bastante amplitude de saga, non? Vimos Amenaza Fantasma. Todas as películas. All Nine Films, ok. De Skywalker Saga. Ok, interesante. Disculpa, Mos, este non se fixera por crowdfunding, pois non o sei, o Lego non, o anterior decías, non? Así que non o sei. Psychonauts, Que isto? Que está pasando? Que pon aí? Dragon Ball Universe. Oh, o Game Project Z. Aí o tes, aí está. A ver. Aí está. Ah, no, pode ser Dragon Ball Fighters tamén, non? Expansión, no. No. Parece o Game Project. Sí. Sí. Creo que ten as voces orixinais, eh? Sí. E polo menos chega ata Dragon Ball Sí, Z. Dixeron que chegaba ata a saga de Freezer, creo. Vale. Guau. A perspectiva un pouco do Xenoverse. Sigue chamándose Project Z. Sí. Non? Ah, Dragon Ball Z Kakarot. Ah. 2020. Early, pois interesante, eh? Interesante. Boa nova. World premiere. Non paran. Annapurna. Interactive Thriller. Pode ser a resposta a Until Dawn, este tipo de... I have a surprise for you. Okay. You want to guess what it is? This is an outfit for a newborn. You bought it this morning. You wanted to surprise me. I'm sorry. You're pregnant. You know? I know because you already gave it to me. This has happened before. O día da marmota. What are you talking about? What's going on? Someone is coming. He's going to hurt us. He says you killed your father. I need to know what happened. Why are you doing this? My father died. Died of a heart attack? No, I didn't have anything to do with... Any second now, he's gonna knock on that door. Help me. This isn't happening. This can't be happening. Police, open up. That's him. Did you call the police? We have a warrant. Please open the door. I didn't do anything. We're here to help. Don't listen to him. I'm your only chance. Open the door right now. You know me. I love you. You have to believe me. Stop! No. You're under arrest. No. Hey! You're home. What are you doing? Are you okay? Parece Hitman. O pelao. Sí que semella un día da marmota, eh? 12 minutes. Claro. Como... Non me sae o nome. Bueno, da igual. Stanley's Parable. Tamén a montaxe do escenario está moi ben, eh? O que teñen así este ano de luces e tal. Sí. Mira, non, eu cousas que me fagan chorar, non, gracias. A vida xa é un drama en sí mesmo. Bambi remake, tía. Sí, o xogo de Bambi. É xaponés todo. A música, os escenarios... Os termos que reciclan. The fuck? Nishieki Deguchi. Tiñen poderes a través dos cornos. Ai, como mola. Deer Simulator. Zarapo Simulator. O GOAT, non? Como era o... Parece un mundo post-apocalíptico. Pregúntamos se ten wifi nos cornos. Pois pode ser que sí. Aí está. Gears. Oh, baby. Oh, mama. Outro xogo que tiña que aparecer, non? Que sabíamos que iba a estar. De Billie Eilish? Non che sei. Idos polo sangue. From the Coalition. Claro, van falar. Studio head Rod Ferguson. Era Billie Eilish. Sí. Parece un anuncio antidroga. We're excited to announce that Gears 5 is releasing on September 10th. Ma que outono. Ai. And if you want to play Empezando crédito no banco, porque vai ser difícil. Sí. with Ultimate Edition or membership in the newly announced Estou empezando a ter un empacho, With Gears of War 4, we wanted to earn your trust. Alégrome moitísimo de non ser unha xornalista traballando no E3 agora mesmo. O sea, alí, no. Alí, claro. Join us for our Versus multiplayer tech test, where you'll be one of the first to play our all-new competitive game type, Arcade. In August at Gamescom, go hands-on with the all-new Horde mode and see how character abilities can turn the tide on the battlefield. In September, we return to the biggest Gears campaign ever, where we'll explore more of Kate's harrowing journey and celebrate our launch on September 10th. But what are we talking about today? Today, it's a brand new way to fight the swarm. In Escape, you play as one of three Hive Busters. You and your squad infiltrate the hive, plant the bomb, and escape with your life. Because we all know the best defense is a good offense. It's everything you love about Gears turned up to 11. O sea, poñer unha bomba co teu equipo infiltrarte, poñer unha bomba a escapar. Van facer unha demostración? Isto non acostuma sair ben esta clase de cousas, eh? Uf. Teño medo. Que saia un home cunha flauta, por favor. Sería como moi poético todo, en plan... Pero qué fantasía, por favor. Bueno. ¿Qué está pasando, tío? Estaban a facelo ben, non? A ver en que queda. Who knows, who knows. Van por aí a xente xogar ou que? Agora parece Willy Rex nas pantallas. Sí, casi levamos unha horiña xa. Pasando voando, o tempo. This might look like a surrender, but it's not. It's an invasion. Tío Phil? Chicote. Crazy Train. Igual é o tipo de Coronel Spice, pero con barba. Pero esto non para, o tío Phil non para de recibir, o sea... Que ten que vir a muller, evidentemente. Cinemática longa, agardo ver un poquiño de gameplay. Novo modo este escape. Ben, pero a ver se... Dimos que esto, o de aí abaixo son os servidores de Epic. Mira, parece que van a xogar un pouco, pola pantalla de atrás. Parece que sí. You can build them too and challenge your friends with the experiences you create. And tonight, join me on Mixer as we challenge these three WWE superstars, Xavier Woods, AJ Styles, Penso que van centrar moito to survive a gameplay deep dive en Gears from en right xeral. here in the Hive. For these at home, for the next 2 days, Espectadores de WWE. play in select Microsoft stores. So good luck out running the swarm, and we'll see you on the leaderboards. Se poder Oh, and xogar. for anyone who pre-orders or plays within the first week, we've got something special just for you. Imos ao... Cuidado co lume. Terminator. What? Aquí, colaboración entre Terminator e Gears. Sí, bueno, va, pues mira. Como fabuloso, por que non? Schwarzenegger. Veña, seguimos. Seguimos para bingo. Ah, un mando pro. Para Xbox. O mando de Scarlett. No, no. Bonito, eh. E caro tamén. E caro tamén, seguro, ¿no? Ai, o grip, que chulo. Gústame porque se son manco con un teclado de merda, con un máis caro, pois máis manco aínda. É que é o típico. Horas de carga. O sea, customizable en función do xogo que estés. Ben, está genial, non? Ten tres apartados, non? Para que a configuración que teñes para cada un. Está guai. Daylight 2. Mira, outro xogo que falaba, do que falábamos, e oímos velo, veña. Amor. Que guai. When my father saved my life, he told me never to forget who I am, where I come from. But in this this place, nobody even wants to know my name. Getting attached is deadly. Pa. Because when darkness comes, I might be gone. The virus tore society apart, but I won't let it turn me into an animal. Staying alive became the essence of our existence, yet life must be more than just survival. Every day, the disease tries to crush us and make us forget who we are, but I keep fighting. My name is Aiden, and I am infected. Pois parece que coñecemos o protagonista de Dying Light 2, non? Primavera de 2020. Imos, seguimos, seguimos. Non para a cousa, eh? Pasada, tío. Forza. Sí, víase vir xa co primeiro trailer que ia. Expansión, no? Bueno. Joder. Que saia Phil do coche. Que salga Keanu Reeves outra vez. Por favor, que saia Keanu Reeves outra vez. Expansión, supoño, non? Pa forza básica e necesaria, porque é habitual. Eh? Ah! Lego? What the fuck? Everything is awesome. Que chulo. Que mo... Esa cara, tío. Que carallo. Que boa, eh? Bueno, está guai, está guai. Ostras, tío. Pois, moi chulo. Un pouco Mario Kart-ish. Moi cachondo. Un componente de comedia. Pero pinta moi ben, ou son eu, o sea, bromas aparte, o sea, No. Paréceme que está de luxo, eh. O 13 de xuño. Non, O sea, Zorza, aínda non saliu Samuel L. Jackson, pero terá que sair. A volta da esquina está. Data, repíteme. 13 de xuño. Pois sí. Ralph fora. Un coche con carrocería de Lego. De Lego, está, joder. Eu guardaba un DLC do Seat Panda, pero isto está mellor. Peugeot 106. With about half a million of Lego's legendary bricks, you get this incredible life-size Lego Speed Champions McLaren Senna. Combine the beauty and freedom of Horizon with the playful fun of Lego, you get the E no maletero Elon Musk. Lego Speed Champions expansion. Todo o fume ese que sale de aí é dos canutos de... In an entirely new world, packed with inventive new challenges, new areas to explore, and loads of bricks to smash. The Forza Horizon 4 Lego Speed Champions expansion launches this week. I'll see you there. Pois moi ben. Moi guai. Ok. Gústame moito isto. Chulo. Ritmo moi áxil, o sea... Sí. Aínda quedan 55 minutos de anuncios, eh. Para móviles. Bueno, dispositivos móviles. Bueno, eu a verdade é que non son nada fan dos Funkos. Supoño que igual que coa pizza de piña estaréis só ou non sei. Non, eu estou de acordo. Vale, ok, bueno, pois estamos aí entón. Tes aliados na loita contra os Funkos. Gears Pop para móviles. State of Decay 2. Bueno, xente, graciñas como sempre que decíamos aí, graciñas por estar, por seguir a conferencia connosco. Aquí estaremos. Vivos. Camiños diferentes. Funkos todo mal, Funkos mal, aquí no chat tamén están en contra dos Funkos. Sí? Sí, non hai éxito. Por certo, contei cantos xogos levamos, sacando a un momento que saíron varios indies a vez, levamos uns 23 xogos. Was in Trumbull Valley. Nice zombies. I've only heard whispers. I've only heard legend. Of unseen horrors. Here we are the many. Eu estou flipando coas músicas. Sí. De todo. For so long I was just surviving. O tema zombie a mí xa... Bueno, xa sabedes. This is where my story could begin. I thought we had seen everything. Pero entendo... Zombies clásicos, eh? Sí, no, esto... Semella que un multixogador para pasalo ben completamente, non? Arrasar con todo de fora. Se pode ser a tipa ou o tipo. Para DVD este estará... Sí, esta se contesta. Un marche que madrugo. Vale, mos, tío. Pois ánimo co traballo. Podes vela en diferido mañá. World premiere. Outra pa... Sega. Pola primeira vez. It's back. Que é isto? Sonic, bien. Ai, que preguiza. Sinto moito. Non te preocupes, Ana. Xa sabedes, o anterior de State of Decay era unha expansión, vale? Non é un xogo como tal, é unha expansión. Ben, un pouco porque a verdade é que vin a Sega e a marca... O sea, de repente todo Dios tolo. Madre mía, é o grande todo. Phantasy Star Online 2, moi ben. Pois ainda tarda en chegar. Agora ten que vir algo forte. Home, Phil, que tal? Estabas aí. A ver se vemos alguén coñecido. So with great delight, we welcome Sega back to our stage and Phantasy Star back on Xbox. Eso que estou vendo a... As we said, our goal on Team Xbox is to bring you the world's best games. Meeting with developers, playing their games, and introducing you to their games. É Julia Hardy a que está aí. Back at E3 2017, when I first met with the creators of this next game, they shared their ambition to bring their massively popular game with its passionate community of 650 million PC players to the entire world. I'm happy to announce our partnership with the legendary team at Smilegate. Their approach to game design demonstrates sheer creative boldness. Next year, you'll discover the newest entry in this landmark franchise. On console, for the very first time, Only on Xbox. This is Crossfire X. World premiere. Imos velo. Algo de... No. Tom Non Clancy, sei, pensei, pero non. No, non creo. No, O sea, non. Crossfire Crossfire, sí, Crossfire chamase. Ah. Pero non sei moi ben aínda de que. É certo que estamos vendo bastante cinemática, bastante presentación, no, tal, incluso datas, pero gameplay non hai excesivo, non? Non. Un pouco a nota negativa polo de agora. 2020. Outro para ali. Bueno. World premiere. Non paran, eh? Non, máis escalei. Esa, acabo de pensar o mesmo. Traumas, os traumas, tío. Ah, Ni no Kuni. Non, este un Tales. Ah. Este un novo Tale. Estaba filtrado hoxe tamén. Creo, eh? Pero ten pinta. Filtrouse o do Ni no Kuni. Distribúe, pode ser o mellor Nino. Distribúe Bandai, entón ambos os dous. Non, vale, Ni no Kuni non. Boa pinta, eh? RPG de acción, non? Sí, un JRPG. Moi boa pinta. Sí, como ti dicías. Tales of Arise. Mola, a verdade, boa pinta. Data 2020. Estupendo. Bueno. A mí o último que soy deles desta saga gustoume moito a franquía. Pero non paran, eh? Non dan un respiriño. Bueno, xa sabemos de que va isto. Borderlands 3. 3. Non é gameplay o que estamos vendo. Non. No, evidentemente. Evidentemente. Un anuncio, non? Se máis, parece que... Sí. Para recordar que están... Lembrar, non? Que están aí traballando. É fora. Para... hype que tiña eu con Borderlands, agora estou como, meh, pois vale. Que máis? Ah, creo que está ben, non? É que Keanu Reeves, punto. Sí, foi moito, moi recoñezo que Keanu. E aínda non falaron moito da consola nova. Bueno, falaron do mando, pero. No, pero ni siquiera de pa consola nova ese mando, é dicir, non se sabe. La consola nova mellor nin aparece, esto creo que. No, esa non foi falla nin que aparece, eu penso, Eu eh. creo que a conferencia tal como está indo agora está sendo un moi bo un altísimo nivel, de conferencia, de axilidade, de títulos. Creo que de momento, o sea, só con Cyberpunk e con Keanu Reeves, aínda que parece unha chorrada, unha broma, un meme, xa gañou esta xornada e non creo que vaya a mudar en todo o E3 xa. Haberá One More Thing? Eu penso que sí, espero que sí, por favor, o gallá. O gallá. By the way. Xa sabedes que en PC chegará para Epic, polo menos nun tempiño en exclusiva, logo a Steam. Teño que poñerme con estes xogos, xa é. Outra vez, é as palabras do día, World Premiere. Tantas veces. A ver. O xogo de. Oh, aquí O que está. estábamos falando, sí. A ver, a ver. E Elden Ring chamábase, non? Algo así, sí. I doubt you could even imagine it. That which commanded the stars, giving life its fullest brilliance. The Elden Ring. Oh, Elden Ring. Shattered by someone or something. Don't tell me you don't see it. Semella a diferentes personaxes, non? Look up at the sky. Curioso do brazo. Parece que volta a ambientación medieval, non? Ou dese estilo, sí. Similar. Como un brazo que se pasan duns aos outros. Elden Ring. Moi Un pouco Dark Souls. Sí, moi críptico, pero está aí, evidentemente. Boa outra filtración que se Sabemos confirma. Sí. Non hai aproximación nin data, non? Software. Ujú. No. Pero bueno. Normal tampouco, eh. Boa. Bueno, boa nova, la verdad. Veremos que cando Miyazaki, ¿no? Outra vez. From multinational studios to one person Xa sabemos de que vai a camiseta. thousands of Xbox games are in Sí, development for you right now. Xa saliu antes, We showed you 60 games. creo unha segunda parte dun xogo. We are now experiencing an unmatched expansion of creativity on Xbox. Gaming for you means connecting all of these creators to all of you. Last fall, we announced our ambition to empower everyone everywhere to play by bringing Xbox to the cloud. We will do this in two ways. Psychonauts, efectivamente, Zorza, Psychonauts. And through Gracias. console streaming. 2 months ago, we connected all Xbox developers to Project xCloud. Today, we invite those of you here at E3 for our first public hands-on of Project xCloud. To experience the freedom Bueno, van facer a primeira demostración pública de De Project X Cloud. There's a new platform feature, console streaming. It turns your Xbox One into your own personal and free xCloud server. Whether you're using a console in our data center or your console at home, this October, you'll be able to use our hybrid gaming cloud to play your games wherever you go. Where you play is now entirely your choice. You decide. So let's talk about our next console. Vámonos. Chegou o momento. Vamos. Qué fuerte. For us, the console is vital and central to our experience. Imos ver o potencial desta máquina. A console should be Ou deste designed proxecto, and máis ben. built and optimized for one thing and one thing only, gaming. So the same team that created the world's most powerful console, Xbox One X, and innovated its groundbreaking processor and the Elite controller. The same team that engineered the world-class compatibility of today's Xbox One consoles. The same team that set the bar for live gaming services with Xbox Live. This same team set out on a new mission to create the future of gaming for you. Ah, espera, Vémoslo. When we think about the future of gaming, it's not just PC, it's not just console, it's not just mobile. It's really all of the above. Xbox is all about choice. We're investing in technology all throughout the game stack. The games you want with the people you want on the devices that you want. And for us, that starts with our next generation console. We don't want to build just another console. We truly want it to be transformative. Buah, barba. More immersion, more exploration, more detail. How do we make it easier for people to get into the game, to stay in the game? One of the things that gamers and developers are incredibly excited about is reducing load times. I'm an RPG gamer, and so like loading screens are a thing. You're sitting there in the fake elevator because you know that the game's No quieren loading in the pantallas de background. carga. It's just an Mhm. elevator ride forever. That's our goal with gaming, is that you don't have those pauses. This generation is going to be a bigger leap than any generation we've done before. At the heart of our next generation console is our custom designed processor, leveraging the latest Zen 2 and Navi technology from our partners at AMD. From a pure processing perspective, this is 4 times more powerful than the Xbox One X. We're leveraging high bandwidth GDDR6 to ensure that we're getting the best performance possible. It's going to usher in resolution and frame rates that we've never seen before. Like, never seen before. We're looking at frame rates up to 120 frames per second. 8K capability, variable refresh rate. Next gen ray tracing. It's real time because it's hardware accelerated for the first time ever. What I'm personally most excited about is the SSD. We've created a new generation of SSDs. We're actually using the SSD as virtual RAM. We're seeing more than 40 times performance increases over the current generation. The combination of the SoC and the solid-state drive are really what gives you a totally new experience. Now we can take all of that power and apply it back into the scene, so we can actually generate more life in that world and bring it to the gamer in a seamless way. So that then you're fully experiencing what the game developer wants you to experience. When you can move through worlds without waiting for screens to load, that speed, that performance is what the next generation is about. This is the most immersive console experience ever. What we really want to do is give developers the power to build the game they've always envisioned. We have hundreds of people across both our first-party studios as well as our third-party studios working on those next-generation experiences today. There's an amazing commitment to content at Xbox Game Studios. There's 13 studios, 7 in the last year. That's a big family. At 343, for us, it's always about more seamless worlds. With the next generation, we can bring the world to life in a way we've never experienced Halo before. We're delivering 4 generations Falando moito do futuro, non? you've ever seen them before. This console is especially awesome for Game Pass members. With the faster load times, you're going to be able to experience all the games within just a snap of your fingers. Falan, repiten todo o rato de que todo sexa máis rápido. Devices and across platforms in a way that we never were able to before. This isn't just a console launch. This is about the future of gaming. Your games, your achievements, your progression, your accessories, your console gaming experience with Xbox, it all comes forward with Scarlett. Project Project Scarlet. 2020. Holiday 2020. Holiday 2020. Pero holiday que quere dicir verán? Verán, Nadal? verán. Verán, verán, sí. O xa que a conversación xa non é a frames por segundo, senón que a tempos de carga. Bueno, Holiday, non sei se verán a verán ou a Navidad, eh? A Nadal, pode ser Nadal, eh? And optimized for players to enjoy the ultimate gaming experience on a console anywhere. Immersive experiences Tería máis sentido no Nadal, porque é época de mercar máis. De mercar. Silicon level itself. Sí. Together with our partners at AMD, we have co-engineered and custom designed a state-of-the-art processor for Project Scarlett. AMD traballando para eles, como xa se sabía. Power you could see defined previous generations. Power and performance you can see and feel defines Project Scarlett. When we talk about freedom to play, when we talk about Xbox in the cloud, when we talk about streaming your games, Project Scarlett and all of its power and all of its performance is the foundation of our future in console and the formation of our future in cloud. We launched Xbox 18 years ago with a game reviewers called the definitive reason to own an Xbox. Well, because humanity was and is worth saving, next holiday, we will launch Project Scarlett with Halo. Aí va. Halo de saída. Sí, vamos a ver. Imos logo, ¿no? A ver que... Evidentemente será unha cinemática, pero... Isto que estou pensando eu tamén, o que está dicindo Mos, se ensinarán a consola. Non creo. Eu espero que sí, porque... Non creo, sería dar moitas ideas a competencia. Demasiadas. PlayStation teña o que teña, xa están Xa, pero... tamén nunha fase moi desarrollada. Parece que van facer tamén fincapé que se alíe o Project X Cloud coa nova consola. Sí, que se aproveite do seu servicio. Exacto. Se ha matado a Paco. Tampouco foi tan grave, amigo. Levántate aí, ó. Daddy's listening. Can you say hi? Hi. And how big are you? How big are you? Can you tell Daddy how big you are? Are you so big? So big. And can you sing? Good singing. How about I miss you? Miss you. And I love you. I love you. I love you, Daddy. I love you, Daddy. And I can't wait to see you. Can you say see you? See you. Good, and bye-bye. Bye-bye. Ai, que triste. Veña, rapaz, ti podes. This is UNSC Pelican Echo 216. Can you hear me? This is UNS. Looks like the main power cells are fried. Auto shutdown. Triggering survival mode. I'm going to try to override it. Imos despertalo. Okay. If you can hear me in there, I hope you're ready. Please don't die. Please don't die. Yes! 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 We're going home! Oh, welcome back, Chief. Chief. I rerouted what little power I had into your suit. Looks like there's a problem with the servos in your hands. Stay calm. You've been out there a while. I know I saw something in here to check your armor's diagnostics. Whoa, easy there, big guy. You're not... Status report. Status report? What? There's something you need to see, Chief. We lost. Oh. Lost everything. There's nothing left for us here. I don't think we're here is. No. Not then! Not again! We need to run! No. We need to fight. Get ready. Va a enseñar alguien. Gameplay. ¿Van a enseñarlo? No, Gameplay. No. Joder. Que nos den gameplay de algo, por Dios. Halo Infinite. Sí, a verdade é que vai tocando un buquiño algo de real, non? Porque xarme, tamén. Pero bueno, por era hatear. moi difícil, non, que aparecera ahora un gameplay deste xogo. I chose you because you were special. I knew we would be perfect together. And I was right. Jo, eu quería, bueno. É o que hai, é o que hai. Veña, seguimos. Sí, Dios. Xa quedan 25 minutiños para tal. Vamos facer o típico resumo xa de... Perdón, expansión, resumo de... Eu esquecime de todo xa. Non me dá olla. Pero ainda falta un tempiño, eh? Non sei... Sí. Igual o que fan é incluir o... Este gameplay que van facer cos loitadores de WWE como 25 minutos máis. Igual Just Dance. Sí. Pois imos pintazo o de Halo, dende logo que sí, claro. Eu penso que non vou poder superar o momento que nos Reeves na miña vida. Non, a verdade é que foi un momento... Dos momentos de tres, para a historia ese. Sí, totalmente. Data de Cyberpunk que Keanu Reeves dando a. A verdade é que é difícil de querer superar. En fin, moitísimo xogo e moito xogo interesante, o que ensinaron hoxe Microsoft. A verdade, o futuro, estar Miyamoto, o futuro deles, eu creo, desta empresa é prometedor canto menos. Moi preparados para a xeración que ven. Agardar, pues hai que agardar a que así sigan, non? Veremos, ten que haber algunha sorpresiña, soe a ver, veremos agora. Ou non. Ah, Non, pois hoxe parece que non. Pois ao final non eran 2 horas. Non, pero deben incluir agora esta charla de 20 minutos en plan con xente de Xbox ou de Microsoft, pode ser. Or Halo Infinite coming in holiday 2020 with a new console. Charlie mañá vai flipar para facer un resumo na revista, pois... Sí. Pois sí. Non che vou mentir. É moito irá para Ubi. Bueno. Is Xbox going to have that edge by coming out earlier that they had with the 360? I can't imagine. It seems like Sony was at least talking about their Vale, schedule. pois We'll have to imos... get into it, but you're right. Sony hasn't set a release window. Pois así se foi unha conferencia do E3. Baixar aquí un poquiño o volumen a esta xente. Sen ningunha dúbida, non? É dicir, conferencia moi... Por lo menos para min, moi boa, por parte desta compañía, da compañía americana, que tiña que facelo ben tamén, non había outra, non? A oportunidade de que non estivera Sony era unha oportunidade de ouro para Phil Spencer, para Xbox, para a marca. Eu creo que aproveitaron a situación moi, moi, moi ben. É dicir, os xogos que mostraron están aí. Faltou gameplay, é verdade, pero é verdade, tamén é certo que o E3 non é só unha conferencia, senón que moitos dos xogos que non vimos hoxe seguramente poidan verse alí no Convention Center. Entón, eu a verdade moi contento co tema. Temos data para Cyberpunk, pudimos ver un pouquiño máis, non sei, un pouco máis se pode ver. Vimos Gears 5, non o gameplay, pero vese que alí sí que o teñen montado, é dicir, sí que se vai ver. E logo non sei, a maioría dos soños ou dos... Falaron da nova consola. É dicir, é que cumpliuse todo, pues cumpliuse todo o que tiña que cumplirse, a verdade, non sei que máis se lle pode pedir hoxe a Microsoft. Non sei vos, Juan, que dis? Sí, no, tiñan o que falábamos antes de todos estes meses, que ao final tiñan o material necesario e de moi boa calidade para facer unha conferencia como a que acabamos de atopar. Eu moi contento, sobre todo os que deben estar máis contentos eu creo que son os propietarios dunha Xbox, porque semella que o presente e o futuro a curto e medio prazo é bo, e o do longo prazo tamén. Tamén ten boa pinta. Claro, dice datiños así oficiais, dis que dixeron da Scarlett, non? Da Project Scarlett, que se chama Project Scarlett. Debe ser un conxunto de cousas. Eu entendo que é unha máquina, pero ademais tamén é un servizo de streaming. Creo que vai xuntar un poquiño varias cousas á vez, vale? É que di cando puxeron ese vídeo, unha das persoas que formaban parte da produción tal, dicía que o futuro non é as consolas, non é, como dicía, son unha serie de cousas que non inclúe as consolas entre elas. Claro, exactamente, non? Entón aí hai algo que se irán puindo, non? De alguna maneira, pero que en principio xa din 8K, 120 FPS, vai ter SSD, o típico, non? O típico, polo menos o que soaba tamén a Sony, e que hoxe volve a soar con moita forza. Evidentemente, pantallas de carga adeus. Aquí, por exemplo, bon, non? Zen, Two Navi Technology, 4 veces máis potencia que esta Xbox, GDDR6, o sea, RAM, HDMI 2.1, Real Time Ray Tracing, eso tamén é evidente que iba a telo. Pues soa ben, por que non? Claro que soa ben, faltará a ver cando teremos. A min soame a bicho grande. Sí, faltará ver cando sae. Dixeron holiday, é verdad que outra xente no chat di Nadal, non? Opinan que Nadal é o holiday que les entenden por vacacións reais. Sí. Eu tamén, a máis se encaixa coa época, non? Pois decembro, máis ou menos, pois o mercado navideño, non? De cabeza. Paréceme tarde. Pensei que iba a chegar antes a consola. Pensei que se xa anunciaban algo, pensei que chegaría hacia cara, pois, o verán. Podría ser, non? Para A última xeración saiu en novembro, decembro. Por aí, neses 2 meses. Sí, no, se é o típico, é un mes habitual, non? Que apareza aí. Pero Claro, un pouco de espazo aos próximos lanzamentos, non? Sí, hai moito que aproveitar. Eles, evidentemente, a recta final de xeración sempre son boas épocas para as consolas. Non de vendas de tal, pero sí de vendas de videoxogos. Entón, teñen que aproveitar ese que cando máis se coñece a consola, non? A máquina actual e máis os desenvolvedores, os estudios máis poden aproveitar a tecnoloxía, xa pensando no futuro. O que sí é evidente, pois puro duro, non? A Scarlett está aquí, a xeración esta acabouse, e pa o ano despidirémonos dela completamente. Eso non, xa non hai volta atrás. E quedome desta conferencia de Microsoft, pois non sei, eu quedaríame con Cyberpunk, non? Polo tema que de que un xogo tan agardado, tan potente, non? Tan tan prometedor que tal. O punto negativo de hoxe, que non vimos, eu polo menos creo que non vimos gameplay casi nada, non? É dicir, o de Ori, o de Ori pouquiño máis. Que evidentemente seguro que nos próximos días, nos vindeiros días teremos cousiñas. Sí, pero tampouco vimos moitísimo, non? Creo que de eso, de Ori, de Battletoads e pouquiño máis. Que está ben, non? Eles apostaron por este formato tamén de cinemática, non? De mostrarlle músculo aí narrativo, incluso creo que incluso para facerlle un pouco a competencia a Sony nese eido, pero en fin, que veremos. Sí, os FPS son os novos megapíxeles das cámaras, pois probablemente, a verdade, porque a partir de 120, bueno, o sea, a partir de 60, eu, que queres que te diga? Pero en fin. Sí, con tal de que nesta nova xeración a promesa que tiña esta xeración de conseguir alcanzar todos os xogos os 60 FPS, pois mira, xa é unha meta que cumpren. O único que tamén outra cousa, non? Que non dixeran algo máis, unha sorpresiña, non? Unha traca final aí de tal, pero é verdad, faltou algún exclusiviño, pode ser. O xogo de Ninja Theory o mellor non é que o mundo agardaba, non? Porque todos queríamos algo máis na onda de Hellblade, pero temos un multixogador, ok. E logo, pois, o do Game Pass sí que me parece unha pasada, non sei, va por $1, o sea, xa poñen aí $1, podedes mercalo agora mesmo, podedes acceder ao Game Pass para PC e disfrutar del, gozar. Eu creo que é un pepinaco por parte de Microsoft. Tiana... Dime. Digo, a versión a Game Pass Ultimate, que inclúe o Gold, o Game Pass para consola e o Game Pass para PC, todo por 15 euros o mes. Sí, é que é un precio... Oxe, €1. É un prezo moi asequible, que sí, está claro que aquí supoño que evidentemente Microsoft viulle as orellas ao lobo e quere xogar con iso, non? Google está aí dando medo, todos estes asuntos, e dixeron, non, pois aquí imos facer o noso, non? En plan, temos que por algo sobre o punto sobre así es tamén, recordar que estamos aquí e que temos además un sistema de suscripción moi bo, efectivamente, hoxe demostraron que sí que o teñen. E logo, pois, tamén unha chea de xogos indies. A min como comezo de 3 paréceme brutal a conferencia de Microsoft. É dicir, creo que fixeron unha conferencia o que se acardaba deles puro e duro. Creo que cumpliron con creces o que tiñan que facer. Primeiro día do 3, non esquezamos, é dicir, isto acaba de comezar. Por diante quedan moitísimos xogos aínda. E non sei, Keanu Reeves saindo de entre o fume dicindo a data de Cyberpunk, que pa min iso, pois... Deixando embarazado a Juan. Sí, é que non só iso, non? Senón que ademais vemos que está involucrado no proxecto de Cyberpunk, que apareceu aí cando quitas gafas de sol e vese que é un puto John Wick. Entón dices, isto que, sabes, unha sacada de pirola xa de entrada ese tráiler. Que logo aparece el por ali, en plan, non, que CD Projekt era darlle o protagonismo a él, de anunciar a data, paréceme sublime a nivel estrategia. Sí. Sí. Sinceramente, non sei por que Sony non está neste 3. Eu creo que lle vai sentar moi mal, non sei. Porque non teñen nada. Xa, pero bueno, xa, vale. Claro que non tes nada, ao mellor tampouco ten nada EA, e non ten nada moita outra xente excesivamente algo. Pero algún tráiler de algún xogo ben podías levar, É dicir, o mellor, aínda que non sexa exclusivo, non todos son exclusivos, terás xogos de outras compañías, quero dicir. E logo, por suposto, tamén outro momento histórico, esa, pois, Miyazaki con George R. R. Martin, confirmación máxima, pois, sí. O hype polas nubes. Iso vaise vender só. Sí, eso véndese, en fin, véndese como queira. Non hai data, é verdade, non hai data, pero vamos dicir que moi probablemente eu confío nese xogo para 2020, Sí. Moitos conceptos e moitas ideas interesantes nese xogo, xa. Vai ter moito lore iso, Logo, evidentemente, o de Halo, que contábamos coa súa aparición, ben, non? Ben, claro que chegará coa Xbox nova, chegará. Cando chegue este proxecto novo, este Scarlet, pois chegará. Ata entonces, pois queda moito tempo, creo, que máis de ano e medio, que non é pouco, e teremos que ter pacienciña, digo eu. Non sei, a min gustoume moito. A conferencia eu doulle, pois, se tivera que dar unha nota ou algo así, darílle unha moi boa nota. Me parece unha de sobresaínte. Creo que aproveitaron moi ben tanto Phil Spencer como Xbox como Microsoft o que tiñan que facer e creo que hai esperanza, a verdade, para eles, é dicir, van sair moi reforzados do E3. Xa dicíamos antes que puxéronse as pilas ao final da xeración, pero puxéronse as pilas, e non abandonaron por completo. Para nada, para nada. Xogos interesantes, non? Que estuve vendo así por Twitter ahora que me van aparecendo e digo, ah, pues a ver que vai aparecendo. Por exemplo, o de 12 Minutes, no? O 12 minutos este thriller psicolóxico nunha casa cun home e unha muller. Spiritfarer, este que vimos ao principio tamén. Temos o Lego de Forza, pareceume sublime, tiene unha pinta bestial. Non sei, a verdade é que A ti ese gustouche un montón, sí, eh? Sí, é que a min Forza gústame moito. Paréceme unha franquía brutal. Creo que é todo un acerto, creo que lles, non sei, paréceme moi chulo. Unha aposta arriscada, pero que creo que lles pode sair ben. Tamén vimos, bueno, o tráiler de Fallen Order, no? Jedi Fallen Order. Ben, tamén. Que máis teño por aquí? Anotado, o proxecto da Bruxa de Blair. Que flipamos, non? Que chulo. Flipamos un pouco todos. Sí, cando estábamos vendo o tráiler estaba pensando, recórdame bastante o proxecto da Bruxa de Blair, pero Mira, imos para a xente que vai despedir un pouquiño este resumo. Claramente, toda a lista de todo o que amosaron, teño aquí anotado. Outer Worlds, de Obsidian, creadores de New Vegas, de Fallout, xente que sabe facer Fallouts, que ten toda a pinta de que Outer Worlds vai ser un Fallout, non creo que exista ninguna dúbida de que os tiros van por aí, e ten moi boa pinta. Bleeding Edge, este multixogador de Ninja Theory, Ori and the Will of Wisps, pintaza, a verdade, ten un apartado gráfico precioso, preciosista. Minecraft Dungeons, o que falábamos aí de feito pola franquicia, polos mesmos creadores de Minecraft, pois un Minecraft Diablo. Dime, sí. Teño eu as datas dos xogos, por se queres. Sí, Ori and the Will, febreiro 2020, eu tamén as teño, febreiro 2020, Minecraft Dungeons Spring 2020, o sea, primavera, non? Jedi Fallen Order 15 de 11 de 2019, xa os sabíamos. Sí. Blair Witch, os proxectos da Bruxa de Blair, non hai data. Cyberpunk 2077, sí. Teño data eu, eh? O 30 de agosto. Ah, vale, pois 30 de agosto para o proxecto de Bruxa de Blair. Interesante, non? Parecía que bebe desta fonte nova do terror de primeira en persoa, con cámara, non? Este tipo de asuntos, tipo moi Outlast, non? Sí. Cyberpunk 2077, 16 de abril de 2020, probablemente a nova máis potente, non? Xunto coa consola nova. Spiritfarer, de Thunder Lotus, non teño data. Battletoads, tampouco puxeron data para Battletoads. The Legends of Wright, temos aí, pois falaron do Game Pass, non? Un ratiño de que vai estrearse con Metro Exodus, dende hoxe podedes xa xogar. Temos tamén o Microsoft Flight Simulator, moi chulo. Todos ese aí, todo. Meteron aí o Age of Empires 2, que non sei moi ben que querían decir, pero está ben. Wasteland 3, Wasteland 3. Adquiriron o Double Fine Studios, tamén baixaron por aí. Temos Psychonauts 2, temos o Lego Star Wars de Skywalker Saga, que ven sendo todo as películas, as 9 películas. Temos o Dragon Ball Project Kakarot, cambiou xa o nome Project Z a Kakarot, pintaba ben. A min gustoume o que vin. Non sei moi ben o que vin, todo ese xacito, porque agora teño un caco mental, pero a min gustoume. O sea, parece moi interesante. Dado o título e o que vimos, parece que só controlaremos a Goku. O Journey dos Cervos, sí. Sí. 12 Sai a comezos do 2020. Sí, 12 Minutes, aquí, non? O que falábamos antes, Way to the Woods, este. Gears 5, tamén o vimos. Bound by Blood, vai se chamar. 10 do 9 de 2019 sairá, o sea, este ano, en pouquiño tempo, en setembro. Dying Light 2, primavera 2020, tiña boa pinta. É un xogo que mira, aínda hai pouco xoguei o primeiro, envelleceu increíblemente ben, de verdad. O sea, Lego 2015, non? Sí, de verdad, estaba envelleceu que flipas. Lego Speed Champions son Forza Horizon 4, como dicíamos, 7 do 6 2019, nada, xa. Xa. Dixo no ao revés, quero dicir, o 7 como xullo, vale, que teño apuntado en inglés. Gears of War Pop, pa aí os Android, os Funkos, xa sabemos que non somos moi fans, no, desto, así que pa diante. State of Decay 2 Heartland, unha expansión do título. Phantasy Star Online 2 de Sega. Cando vin o logo de Sega esperaba algo máis. Quedámonos con que, ok, está ben. Crossfire X, exclusivo temporal de Xbox, un xogo que parece de bélico, non? Ou de, non, parece que ten tintes multixogador, e que como non ver gameplay tampouco sei moito. Un novo Tales, en este caso Tales of Arise, o Arise, ten boa pinta, Bandai Namco 2020. Borderlands 3, que aquí non pasou de tráiler, puxeron un tráiler puro e duro, probablemente o gameplay xa o vimos, xa coñecemos, é un xogo que está aí, simplemente quixeron recordar ou lembrar que está aí, que viven e que vai sair en setembro, non? Se a memoria non me falla, 13 de setembro. Logo, por suposto, chegamos á recta final, non? Elden Ring, de From Software, onde está traballando o creador de Xogo de Tronos, este famoso George R. R. Martin. Moi críptico, moi enigmático o asunto, pero parece que volve a ese repaga de fantasía, non? De bella escola. Sí. Project xCloud, falan largo e tendido sobre o asunto, presentan tamén a Scarlett, CPU, SSD, tal, din que en 2020 Holiday, é dicir, Nadal, entendo, se mañá corrixiremos, se sabes irá, pero creo que sí que dicen Nadal como Holiday. E logo, por suposto, Halo Infinite, non? 343 Industries, de novo eles, para Nadal tamén. Vai ser o xogo de lanzamento de Scarlett, ou iso parece, ou iso a idea que dixeron caer. Mais, que non o teño por aquí porque é imposible, todos os xogos indies que amosaron un popurrí destes, non? Algúns con unha pintaza tremenda, e que pouco a pouco os poucos irán saindo. A min, así visto en perspectiva, todo ahora de tirón, paréceme unha burrada todo o que ensinaron, eh? O sea, non sei, a min probablemente esa é unha das maiores conferencias do E3 por parte de Microsoft, sen ningunha dúbida. Sí. Desta xeración por parte de Microsoft a mellor. Sí, eu creo que sí. Sí. Pois nada, imos deixar así un pouquiño, imos descansar un anaco, son as 12 da noite. Bethesda. Son voando, a verdade. Sí, Bethesda empeza ás 2:30, pois nada. En 2 horiñas voltaremos. Vou parar a emisión. Ou queredes que a deixe con música? Non, eu casi prefiro que a quitemos, así estamos todos un pouco máis relaxados. Prometemos que sobre a 1:30, máis ou menos, calculo eu, voltaremos por aquí. Empezaremos un poquiño a falar de Bethesda, do que podemos agardar e todas estas cousiñas. Quen estea por aquí desperto esta hora, pois benvido será, e quen estea morto e dormido tamén poderá relaxarse escoitando esta sesión de ASMR, que a medida supoño que dentro dunha hora e media xa empezaremos a falar un poquiño máis baixo para non volvernos tolos tamén nas nosas habitacións. Xa estivemos falando de que íamos facer un día un programa en ASMR, non? É verdad, pois tes razón. Podemos comezar. No. Entón, pois imos aló, graciñas a xente que estiva até agora connosco aquí vendo esta primeira conferencia de E3. E voltaremos dentro de, a ver, ponlle aí, 1:30, veña, a 1:30 voltamos a conectar con algo de musiquiña e empezamos a falar. Dice, pois iso, graciñas, que nos vamos un anaquiño, que non nos imos a ningún lado tampouco moi longe, que imos cear, polo menos na miña parte, imos recuperar fólogos, a ver que conta Bethesda hoxe. A de Devolver Digital xa dicimos que non imos a estar, pero a de Bethesda, evidentemente sí, a ver se hai algunha sorpresiña, non? Que eso sería, pues, super guai. Hoxe creo que, sabes, a putada das filtracións de hoxe é que creo que realmente sorpresa, non houbo ningunha máis aló da presenza de esto de Keanu ou da data de Cyberpunk, había certas dúbidas, non? Pero o resto como que xa todo estaba un pouco sabido, non? De que íbamos ver xusto o que pensábamos ver. Entón, pois nada. Imos, nada, nun anaquiño nos vemos, veña. Ata loguiño, despedímonos de Ana e de John e de Juan, non sei, se queredes estar logo tamén na seguinte, pois veremos se introducimos aí un pouquiño, vale? Nesa, como se di? Nesta preview, non? Nesta introducción á Bethesda. Así que nada, imos falando, xente. Moi ben. Ata agora mesmo. Grazas.